Imos entón co pleno ordinario deste mes. O punto 1 é a aprobación da acta se procede da sesión anterior. Algúna intervención? Hai dúas actas, perdón. Acta número 12 da sesión ordinaria de 25 de outubro e número 13 da sesión extraordinaria da celebración do 18 de novembro de 2024. Algúna intervención? Votamos entón. Faltame Begoña. A Begoña non está. Ahora, votos emitidos 20, a favor os 20, apróbase por unanimidade. Imos co punto 2, decretos da alcaldía. Ten a palabra o señor secretario. Buenos días a todos. O señor alcalde presidente dá conta da relación de decretos que dictou dende a data da última convocatoria ata a data desta convocatoria. Dos decretos número 811 a 905. Quedan entregados, teñen copias e non poden obtelas. O punto 3 é dación de conta do período medio de pago a proveedores e morosidade do Concello de Lalín e o Padrado Cultural. Ten a palabra o señor secretario. O Tesoreiro Municipal dá conta do PMP que inclúe o Concello de Lalín e o Padrado Cultural do terceiro trimestre deste exercicio 2024. En conxunto, o PMP é de 43,62 días e separadamente do Concello 43,64 e do Padrado de 26,26. Quedan enterados. Moitas gracias. Polo que me di a tenente alcalde, o punto 4, 5, 6 e 7 ímolos debatir conxuntamente e logo votanse por separado. É así, é correcto. Ben, imos entón que a intervención do Goberno ten a palabra o noso portavoz, Avelino Souto. Bos días. Neste pleno, en estes asuntos sempre son todos importantes, pero estes máis se caben. E quero empezar recordando que, como Goberno, sempre tomamos as decisións co máximo cuidado e con visión de responsabilidade, sempre pensando no mellor para os veciños. As nosas actuacións sempre buscan, dentro das posibilidades orzamentarias, mellorar a calidade dos servicios e ofrecer melloras reais ao noso Concello. Sabemos que a realidade, en moitos casos, é tozuda e que as administracións locais atopámonos atrapadas nunha maraña burocrática excesiva. E iso ocorre especialmente en temas de contratación, onde, desde a miña perspectiva, as normativas son elaboradas, en moitos casos, por seguramente tecnócratas moi ben preparados, pero con pouca conexión co día a día das persoas, das pequenas empresas, dos autónomos e das administracións locais pequenas como a nosa. E neste caso, ás veces, hai que optar por solucións pragmáticas para poder avanzar cos proxectos e garantizar as súas execucións ou a celebración de eventos. Neste pleno presentamos 4 expedientes, ou dos que falamos son 4 expedientes. O primeiro, que xa coñecen que é habitual, e refírese a un total de 135.565,4 euros, no que se incluyen pequeniñas facturas da luz, con cantidades moi pequeniñas, e as facturas da prestación do servicio a domicilio. O segundo e terceiro expediente refírense á aprobación e levantamento de reparo por unha dotación económica para facer fronte ao seu pago por un importe de 157.311,76 euros. Estes importes corresponden a servicios diversos, desde a organización de feiras, festas, ata proxectos técnicos, reparacións de maquinarias e outras necesidades operativas. Sei tamén que vostedes agora farán unha crítica moi elevada e, se lles digo a verdade, comprendo a súa postura, porque é a labor que teñen que facer como oposición. Ainda que creo que o máis importante é que, cando tomamos estas decisións, estamos facendo o que se debe para que o Concello siga funcionando e poida prestar servicios necesarios á cidadanía e sigamos crecendo como pobo referente que somos en Galicia. Finalmente, o último punto refírese á liquidación dunhas obras por un importe de 584.639,85 euros que, evidentemente, está xustificada con criterios técnicos claros. Non cabe aquí a decisión política, senón de técnicos. E son a realidade das obras que levamos a cabo, de obras moi importantes, que, como saben, estas obras supersaron o previsto inicialmente, pero estou convencido de que este esforzo do Concello e de toda a veciñanza valerá a pena. Son a
refírome á reconstrucción do edificio Manuel Rivero, á mellora da rúa Maruja Gutiérrez, á construcción de infraestructuras dos saneamentos de Milleirós, Souto, Outeiro, de Besa de Arriba e de Besa de Baixo, así como a urbanización do CIS e a mellora de camiños rurais. Son traballos que, evidentemente, transformaron a nosa vila para os vindeiros anos e para as xeracións máis pequenas e tamén, estou seguro que algúns destes proxectos para as xeracións que ainda están por vir, construindo e dotando de servicios moitas xeracións. En definitiva, as nosas decisións están tomadas con responsabilidade e con seriedade e pensando sempre no mellor para facer. E o importante é que, ao final, as obras e os servicios quedan para o futuro e transforman o pobo. E, como sempre, a política ponse ao servicio da ciudadanía, porque creo que a política, cando é ben entendida, debe ser sempre unha ferramenta ao servicio do pobo. Moitas gracias. Gracias, Abelino. Turno para Paco Vilariño. Bueno, cando alguén xa empeza poñéndose a venda antes que a ferida, pois xa evidencia o que lle ven encima, non? Poder dicir que a realidade é tozuda, que a administración é unha maraña e que é un problema de burócratas, bueno, pois benvido o que a administración e benvido a toda esta maraña que vostedes aprobaron e que desde logo sufren as administracións locais, non? Parece que hai así uns burócratas que escolleron ali, non sei, na NASA ou algo así, que son os que legislan e que despois nada teñen que ver co seu partido, non? Mire, se algo non ten o que hoxe traemos aquí pola súa gravidade, é nada de pragmatismo, como vostede di, e desde logo moito menos da actuación responsable, como se atreveu a dicir. Actuación responsable. Eu, de verdade, que as palabras e o papel aguantan todo. Pero, mire, vostedes o que traen hoxe aquí son 4 puntos, realmente 3, que suman casi 900.000 euros con reparos. Polo tanto, 900.000 euros que vostedes gastaron sin ningún tipo de control, sin ningún tipo de control, sin partida orzamentaria, con fraccionamentos, que xa aquí hai empresas que, desde logo, supoño que montarán cursos de como se fraccionan contratos dunha forma completamente ilegal e sin ningún tipo de control sobre os cartos públicos. Supoño que eso se refire vostede a ser pragmático e eso se refire con ser responsable. Vostedes actúan incluso máis, con gasto que non existe nin as partidas. Vostedes teñen unha xestión tan nefasta e unha prepotencia, sin ningún tipo de límites, que non teñen ningún reparo en sin ter a partida nin facer o procedimento, obviamente, de licitación correspondente a comprometer gasto, executalo e depois a virá aquí ao pleno. Bueno, eu, desde logo, creo que é gravísimo que isto sexa unha dinámica deste goberno. Onte ainda saía no medio de comunicación, onte como un alcalde galego, bueno, pois ya habrían diligencias por prevaricación, precisamente por actuacións exactamente as que hoxe aquí imos votar. E algún xa está inhabilitado por este tema. Mire, eu fala do tema do que son gastos de luz e o do SAF. Vale, é un fraccionamento de libro, vale, pero de libro. Segundo, me fala de unhas obras que son moi necesarias, 8 certificacións, certificacións, por certo, que é moi curioso, non? Porque, claro, varía a medición e entón, claro, fan un incremento, cando legal, obviamente, é o máximo dun 10%, e resulta que todas, ou quitando unha, pero o resto todas, se van a ese límite do 10%. Home, e as casualidades están ben, non? Pero cando as casualidades dan pleno, pois evidentemente o que un pensa é que cando se licitaron estas obras
as reglas desa licitación, había xente que sabía que iban a variar respecto a partida ou a proposta que se presentou. Porque, home, o normal que vostedes traigan aquí 8 certificacións de obras, que, home, unha podía ter un 3% de variación dentro dese 10 tope, outra podía ter un 6, non? Pero non, se van todas ao 9 con 9, vamos. É un auténtico escándalo. Un auténtico escándalo que precisamente isto se produza. E, obviamente, nós nas casualidades con vostedes, si pode ler, de verdade, leo o informe de interventor e lle aparecen as porcentaxes. Eu, de verdade, que arsaco dai, porque o vexo así con cara de asombrado, é así, eu non as invento, arsaco dai. A propia interventora, nun dos informes, na súa conclusión pon, en base aos argumentos desenvoltos neste informe, procede a emitir nota de reparo por non seguir o procedimento de recoñecemento do obrigado, baseándose na omisión da... Paco. Grazas. Baseándose na omisión de requisitos ou trámites esenciais. Isto supoño que é vostede o que se refire da responsabilidade que teñen que ter a hora de xestionar os cartos públicos. Ou, xa que lle vou contar a vostede, non? Un tópico típico deste pleno que as facturas de Feiradeza siguen aquí vindo cunha alegría pasmosa, non? Vemos como hai outra partida de 157.000 euros onde, bueno, esta é a partida de pan e circo, non? Que vostedes executan a perfección, non lle vou discutir, onde aparece Feiradeza, as festas de Lalín, a festa do neno... Bueno, quero dicir que son expertos, non? Pero partidas que, desde logo, vostedes gastaron sin ningún tipo de regulamento na súa execución, nin partida, nin nada que se lle parezca. En definitiva, rematando, eu creo que, de verdade, é unha dinámica perversa que vostedes teñen, están xogando con lume, e cando se xoga moitas veces con lume, sabemos todos o que pasa. Gracias, Paco. Turno para Alba Tí. Alba Forno. Ben, bueno, bo día a todos e a todas. Eu alegrome de que comprenda que este é a nosa labor, pero alegrei máis de que fixaran as cousas como deben facelas, non? Poño en dúbida que isto sexa o mellor para a veciñanza, como dicía Abelino. Dicía tamén que hai veces que hai que optar por este tipo de solucións, pero que o problema é que ás veces non. O problema é que vemos que este tipo de expedientes veñen a pleno todos os meses un detrás do outro. Nos 4 puntos que veñen hoxe de Facenda, de facturas, máis de 875.000 euros gastados en seguir o procedimento, con reparos, en orzamento, nada menos que case 1 millón de euros. Eu aquí, da responsabilidade da que vostede fala, pois vexo moi pouco, a verdade. Hai un punto con facturas por importe de 133.000 euros, os seguintes son os máis de medio millón de euros, para ser exactos, 584.639, en variación de medicións de varias obras, todas preto do 10%, casualidade, supoño. E, por último, outro punto con máis de 157.000 euros tamén de facturas de gastos que se fan sen seguir o procedimento que marca a lei. Mire, levamos aquí escoitando, non sei canto tempo, anos, podría decir, que non van vir este tipo de puntos máis a pleno e seguimos na mesma. Un dos puntos, o de 133.000 euros, son facturas de enerxía do Servicio de Axuda no Fogar. E eu pregúntome cando teñen vostedes pensado sacar a nova licitación adiante. No terceiro e cuarto punto, suplemento de crédito e aprobación das facturas porque gastaron sen crédito suficiente un importe de 157.000 euros. E a que se corresponden estes gastos? Pois miren, a organización de Feiradeza, que como todos os anos, a organización a nivel económico e administrativo é pésima. Lembramos que fai un par de plenos que se estaban aínda pagando facturas de Feiradeza de fai anos. Neste punto van máis de 33.000 euros que corresponden á organización de Feiradeza. Facturas dos campamentos dos nenos, facturas das festas das dores, facturas da Feira do Cocido, pero non da Feira do Cocido que estamos a piques de celebrar, porque prácticamente quedan 2 meses, non, da Feira do Cocido do ano 2024, xa logo vai un ano alá. E isto que demostra? Pois primeiro que non teñen ningún tipo de planificación, porque dende logo Feiradeza, a Feira do Cocido ou as festas das dores son totalmente previsibles, de ano en ano, ademais están nas mesmas datas, poden xestionarse con tempo e sobre todo con control. E así, pois é como chegamos a esta situación e nos atopamos entre os concellos máis endebedados da comunidade, non?
E isto non o digo eu, disto tamén nos levan avisando os profesionais desta casa continuamente, e no informe de intervención nun deles, que se axunta neste punto de orde do día, pois indícanse que as previsións futuras teñen o seu alcance nos feitos presentes. Advertido queda por esta intervención en diferentes ocasións a necesidade de mesura no gasto público, especialmente a falta de procedementos no gasto do diñeiro público, xa que constantemente veñen a reparo de xeito reiterado gastos de tracto sucesivo como puntuais que impiden manter un control financeiro do gasto do presente orzamento, así como facer unha correcta planificación financeira do futuro orzamento municipal. E pregúntome se vostede cree de verdade que isto é o mellor para os veciños e veciñas de Lalín. E remato. Gracias, Alba. Turno para ter a palabra Teresa Varela. Hola, bos días a todos e a todas. Eu vou empezar a intervención destes 4 puntos que tocamos en conxunto, poñendo de manifesto porque o pasaron de puntillas como non a dación en conta, e a Belino tamén se lle olvidou mencionar que incumplen o PMP. É dicir, tardan en pagar aos proveedores 15 días máis. Se isto contamos que é unha fórmula matemática que vai por importes, houve proveedores que pasaron máis de 60 días sin cumplir. É dicir, incumple o PMP en 43,62 facendo a media co padroado. Por que ven isto? Pois isto ven porque gastan sin control e ao gastar sin control e non ter crédito, pois despois chegan as facturas, non hai como pagalas e que nos sufren son os proveedores. Temos o primeiro recoñecemento extraxudicial que tratamos aquí, o 34, e despois trataremos o 37 no último punto, é dicir, que hai 2 polo medio que van á Xunta de Goberno. Entonces, eso que usted di que en beneficio dos veciños é un descontrol a hora súa, e usted xo reconoce porque di que administrativamente é o que hai. Non, señores, pódense facer as cousas de outro xeito e débense facer de outro xeito. Entonces, así non lo reflite o informe da interventora, que o que acompaña a isto é moi elegante, ela na súa praxis dicindo que o do SAF, que ten un importe cuantioso, é un informe que despois vos vou a ler extratos do mesmo, está ainda en fase inicial, é dicir, que temos o SAF que terminou o contrato a 29 de decembro do ano 2023, estamos a decembro do ano 2024 e ainda non temos nada sobre a mesa. Entonces, que nos pasa con isto que usted di que é o que hai que facer? Pois isto que non se pode facer, ni se debe facer, e que hai que buscar solucións e non tardar un ano en buscarlas, é que incumple os principios de acceso á licitación, incumple a publicidade, incumple a libre competencia, e isto repercute negativamente nos veciños porque non se pode acceder a unha oferta ventaxosa, senón que dan os contratos a dedo. Dinos tamén a señora interventora que as necesidades de carácter periódico, reiterado e estrutural non poden ser obxecto de contrato menor. E temos o SAF que leva un ano sendo obxecto de contrato menor. Despois, xa pasando ao seguinte punto, no primeiro de suplementación de crédito, 3P, teñen a sorte de que teñen a excepción da norma e que poden aproveitar os tributos do Estado para pagar ese 10% das obras que, como ben lle dicían os meus compañeros da oposición, xa sabían no momento de sacar os contratos a licitación que había que ter ese crédito. Si isto resulta que non o puderan facer, non sei de onde iban a sacar os cartos para podelo financiar, porque beneficianse dunha excepcionalidade para poder facer isto, co cual estamos ante unha situación esperpéntica, porque xa gastades, pero non sabedes nin isto. Vale, e aquí vou vos ler, si, o informe da interventora, que nos di que se segue mantendo a falta de previsión e gasto non suxeito aos procedementos axeitados de contratación, tanto para os gastos estruturais como dispositivos no Concello de Lalín, non se pode garantir para futuros exercicios o mantemento da estabilidade orzamentaria e o reglo de gasto que veñen estar agora en vigor, o que conlevaría un PEF, que xa trouxemos aquí en reiteradas ocasións, e tamén vos advirte que non ides cumprir o PMP, co que iso conleva de cara a acceder a futuras subvencións e concursos. E tamén vos lo pon no parágrafo seguinte. E xa traedes aquí o primeiro incumprimento do PMP. Isto non sería preocupante, sigue dicindo a señora interventora, se o actual nivel de endeudamento de entidade e o aforro neto negativo segundo datos desprendidos da última liquidación aprobando, correndo o risco de que futuras operacións de endeudamento superen o límite máximo para ter que recorrer á tutela financiera.
E dinos no seguinte parágrafo que é necesidade, mesura do gasto, venllo reiterando. Sinálalle tamén a interventora que se carece de recursos suficientes para poder levar a cabo un control interno, é dicir, boicoteanos con tantos contratos menores que non pasan por intervención que cando chega xa non nos dan nin fiscalizado, é dicir, estamos falando de cousas gravísimos. E despois, o que xa é o esperpento, tráenos un suplemento para poder pagar facturas, porque non tiñan tampouco na partida, que é o 4P. Entonces, aquí temos 157.000 euros que van destinados a pagar maioritariamente Feira Deza, Feira do Cocido e Festas das Dores, que tanto se lle enchía a boca defendendo a súa praxe. Que decían que as festas da Dores que para os nenos, que sí, é ben certo que estes 12.327 euros que costaron os hinchables son cartos moi ben gastados porque repercuten nos nosos neniños, pero poñen de manifesto a súa mala xestión cas actuacións e ven isto a reconocimiento porque non souperon negociar cos feirantes. Entonces, por iso poño encima da mesa. E, como non, siguen pola vía dos contratos menores, gastan sin crédito e no informe a señora interventora fáltanos de unha prestación de trato sucesivo, dun fraccionamento do obxecto contratual, advírtelles da necesidade de corrixir a situación e o emprego desta figura do contrato menor que superan o límite dos 15.000 anuales e fano sin rubor, e ainda por riba quérelo xustificar, vemos, e díbolo o informe, que non é só o que o superedes, é que cambiades hasta de proveedor para subvencionar, non é para subvencionar, para facer fronte ao mismo gasto, é dicir, que é un fraude da normativa, e pómbolo tal cual, constituye un fraude da normativa. E a lei de contratos xa sufrimos nós. E nós adaptámonos, e cada pleno viñamos e traíamos un contrato novo para facerlle fronte aos reconocimientos extrajudiciales, é dicir, esforzábamos en buscar regularizar a situación. E claro, como aquí vemos en reiteradas ocasións que si somos do PP ou do PSOE, e podo dicilo eu que non son de ningún, que na Voz de Galicia do 26 de novembro pon que un xuzgado de Corcubión tramita a apertura de dilixencias contra el exalcalde socialista de Muxía, denuncia presentada polo PP e elevada ante a Fiscalía Provincial da Coruña por un delito de prevaricación por informes semellantes ao que lles acompañan os recoñecementos extrajudiciales e a estas modificacións de crédito. Aí o deixo. Moitísimas gracias. Nada máis para esta primeira intervención. Moitas gracias. Ten a palabra Avelino Souto. Ben, calquera veciño ou veciña que nos este escoitando debe estar pensando que ven a apocalipsis a este concello, escoitándoos a vostedes. A verdade é que parece que ven a apocalipsis e, ademais, que reiterar varias cuestións, gastar sin control, deben pensar que polas mañáns poñémonos no óculo ese de aí e tiramos cartos para baixo, porque pouco menos foi o que dixeron vostedes. Mire, por ir, señora Teresa, por ir por un pouco por orden, di vostede a última parte que se refería para sembrar unha dúbida sobre a legalidade ou non legalidade. O bo de haber sido vostede goberno é que vostede sempre van de quedar as súas declaracións neste pleno con facturas a reparo, que decía vostede que era outra forma de pagar, pero que era unha forma perfectamente legal. E iso dixo vostede aquí neste pleno. Claro, o bo tamén de que teñan outros gobernos é que podemos facer comparativas, como por exemplo víamos, como fai 2 ou 3 plenos, pois Silleda levaba facturas por importe de 135.000 euros, igual que levamos que veñen a nós. O bo de que teñan outros gobernos é que, por exemplo, salía, non hai moito, por exemplo, o Concello de Redondela, os acreedores de Redondela por fin podrán cobrar as súas facturas tras años, que non é o caso, de espera, por un importe de 2,7 millóns de euros. Isto é ao que me refería cando se di que os ayuntamentos están afogados por unha excesiva burocracia. E tamén, señora Teresa, que a vostede lle gusta, se entra na páxina do Ministerio, que eu ainda entrei onte, vai
ao informe do mes de setembro, que xa está publicado o período PMP do mes de setembro e demais, pode ver como concellos que tamén gobernan o Partido Socialista e o Bloque, como Vila García de Arousa, Cuntis, Betanzos, Ribeira, teñen máis de 2,8 millóns de euros de facturas sen pagar. Esa é a realidade, porque parece que o que se fai aquí en Lalín que é unha cousa moi excepcional. Depois dicíame de que tiñan dudas de que isto fora o mellor para Lalín. Eu teño clarísimo que o esforzo valeu a pena. Quérenme decir aquí que non é o mellor para Lalín que hoxe teñamos o CIS, que, por certo, xa se anuncia que vai a ter novas melloras de servicio, como vai ser a de cardioloxía ou a de neumoloxía. Quérenme decir, por exemplo, como no edificio do Manuel Rivero, señor Vilariño, que además foron bastante públicas, que non houbo incidencias non previstas polos arquitectos de nacimiento de auga, de desprendimientos, e que non houbo incidencias nesas obras. E todas as liquidacións, vostedes saben que van perfectamente xustificadas polos técnicos e que son en base a criterios técnicos, e que aí os políticos non interveñen. E esa é a realidade. Tamén falaba do... Alcalde, se me pode dar un minuto para concluir. Tamén falaba do PMP, eu non vou eludir de falar dele, e evidentemente que neste... Falaba vostede tamén da PMP, que evidentemente non lle vou eludir a contestar do PMP, que é certo que neste trimestre non sale no ideal, como lles pasou a vostedes en numerosas ocasións, que vostedes tamén o incumpliron, pero é ben arrastrado ese PMP non polas facturas, senón por as liquidacións de obra que evidentemente entraron as que veñen a este pleno, entraron a computarnos no PMP, que son as facturas de maior cuantía que veñen neste expediente. E, por exemplo, de falar de PMP, podemos falar aquí do flamante alcalde que teñen ora no Partido Socialista de Rodeiro, que lle sale un PMP de 160 días para que poidan ver a xestión. Nós estamos en 43 e eles salenlle de 160 días. No, señor Cuíña, eu estou falando da situación de Lalín, pero señor Cuíña, eu intento contextualizar como está a situación dos concellos e todo o que dixen, porque vostedes insinúan aquí que estamos incumplindo ilegalidades, que a situación do noso concello é unha auténtica... Señor Cuíña, que a nosa situación do concello é unha auténtica hecatombe, e con todos os respetos, a única concelleira que a interventora lle puxo nun informe que a súa xestión era un auténtico caos foi a señora Teresa Varela, que unha interventora lle puxo nun informe que a súa xestión era un auténtico caos. Eu non dudo da capacidade de ningunha interventora e de ningún técnico. En definitiva, a realidade de todos os expedientes é que nós construímos, fixemos obras, fixemos servicios e lle buscamos solucións, como vostede dixo, señora Varela, por exemplo, para os nenos o día das festas. E eu teño claro que entre facer as cousas ou non facelas, sempre vou elixir facelas. Gracias, Abelino. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Primeiro, nós non insinuamos que vostedes estén cometendo ilegalidades. É a interventora nos seus informes quen llo di. Vale, entón, a ver se nos centramos. Vostedes están cometendo ilegalidades. Vostede di que aquí estamos pintando apocalipse, pouco máis que dicimos que tiran cartos. Non, vamos a ver, para nada. Vostedes nunca tiran nada. Saben de sobra quen llos dan. De sobra. Por eso, saltarse todos os procedimentos legais de adxudicación de obras, saben de sobra a quen llos queren dar e como llos queren dar. Hombre, hasta aí podíamos chegar. Eu sei que vostedes non tiran un só euro sin sentido, faltaría máis. Até aí non somos tan insenuos no BNG. Mire, se para defender a súa nefasta xestión ten que recurrir a concellos de Mozambique, de Uganda ou cousas así, fágao. Pero desde logo atópame no pleno de Lalín e quero debater sobre Lalín. E eu creo que a súa responsabilidade, e non porque teña un salario, que tamén, pero ainda que non o tivera, e xa non lle vou entrar por aí, é desde logo dar explicacións do que é a súa xestión, digo eu. Entón, están xestionando os cartos de todos e todas as veciñas dunha maneira nefasta
e, por tanto, vostede fálenos daqui. Eu entendo que é o mínimo de respeto que lle debe a veciñanza. Mira, di vostede textualmente, teño claro que o mellor para Lalín. Claro, gastar deste xeito, sí, reafirma. Eu sabe o que teño claro, que é o mellor para os seus amigos e amigas. Eso sí que o teño clarísimo, pero clarísimo, porque, mire, aínda ten a desfachatez de dicir que ou seja, as 8, ni máis ni menos, as 8 modificacións que fan de obra, vale, as certificacións, di que son xustificadas con criterios exclusivamente técnicos. Ostra, e que eu son coñecedor que, por exemplo, no Manuel Rivero houve problemas, correcto. E nas outras 7 tamén houve problemas que se foron ao máximo permitido por lei do 10%, chegando ao 9,9%. Anda. Pero vostede, de verdad, con quen cree que está falando? Home, eu, de verdad, eu meu fillo cativo contolle contos. Eu un pleno non veño a contarlle iso. Vostede o que están alterando son todas as licitacións. Porque, senón, nun caso pode pasar, e a todos nos pasou. En 2 tamén, en 3 tamén. Pero moito é máis que evidente que hai quen sabe que vai ter máis a maiores ese 10%. Porque, senón non conta, evidentemente, coa proposta que presenta para gañar dita licitación. E aí reside a gravedade do asunto. Por tanto, non nos tome de parvos nin parvas, porque, desde logo, é moi serio e moi grave o que está acontecendo aquí, porque, insisto, unha obra pode, efectivamente, atoparse con problemas que non están contemplados no proxecto, pero, mire, podíamos ir, como lle dixen antes, un 3, un 4, un 5%, pero non, é que nos imos todos ao 9,9, cando tope é o 10. É, de verdade, que vostedes non se cortan un pelo, non se cortan absolutamente nada, e por eso hai xente que colle as obras e outra xente que non. É así de doado o plantexamento. Eu, desde logo, non lle vexo outra explicación. Mire, que diga que é un problema de burocracia, que lles marcan. Eu lle fago unha pregunta, quen marca estas reglas? Quen? Contésteme, por favor. A ver, Paco, intervén, non Home, pero, nun diálogo. a ver, que igual lle fastidio o vídeo, pero contésteme quen marcou estas regras. Marquei na seu, ala. Non, vostede non. Como dixo o fiscal general do Estado, marquei na seu. Vale, marcou nas o Partido Popular. Entón non teñades tanta jeta. jeta. Despois doulle unha intervención a él, se quere. Non, pero digo, home, é que vostede desliza que hai unhas regras burocráticas, non sei que, cando foron vostedes, o seu partido, quen as marcou? E vostede di, non, son unhas regras que nos, e perdón da expresión, non las pasamos por el forro. Home, pasar por el forro. A legalidade, pois eu entendo que ten que ter responsabilidades. E, desde logo, decir que fraccionamos contratos, que facemos gasto, non, digo eu, e a interventora, que se fraccionan contratos, que se fan gastos, sin, obviamente, ter partida. Paco, deixe 2 minutos máis. Ariana, Teresa, ten a palabra. Sí, vou intervir. Mira, claro que o recoñecemento extrajudicial é unha forma legal de pagar facturas, sí, pero que ti non podes cortar unha expresión dun contexto. Eu se ven unha factura aislada dun contrato menor que non segueu o procedimento, é unha forma legal, pero non é o que estamos debatindo neste pleno. Aquí estamos falando que a señora interventora fálanos de presuntos contratos de trato sucesivo, que nos fala presuntamente de fraccionamento, e ponse encima da mesa presuntamente que vos o que facedes é sacar a licitación e despois o que presenta a oferta sabe que se vai beneficiar dese 10% a maiores, presuntamente. Entón, estamos falando de outra cousa. Entón, eu cando falo claro e falo con comparativa e con rigor, cousa que ti non faz. Entón, deberías evidenciar o circo que montabades nese momento, non estabas ti, pero os teus compañeiros do Partido Popular. E a min, para justificarme unha mala praxis vosas de PMP ou de
facer unha cousa neste concello ou que a fai outro concello non me vale. Eu estou defendendo os intereses dos veciños e veciñas de Lalín. Entonces, non me vayas polas ramas de que se o Concello de Rodeiro ou outro concello, porque vos non sodes coherentes. A vos pásavos unha cousa. Cando gobernades, queredes poñer en práctica unhas cousas, e cando non vos gobernades, facedes outra. É dicir, vos gobernades, subides impostos. Vos estades na oposición e pedides que os impostos que os vos deixastes neses niveles que se baixen. Vos estades na oposición e cando incumplimos nós o PMP unha vez, recórdoche que nunha dación de conta parecía que matáramos a non sei, a medio Lalín, porque houbo que comparecer nunha dación de conta, que ni siquiera sodes elegantes para iso. En canto ao informe que mencionas, sí, sabes por que estaba o Departamento de Intervención colapsado? Porque ningún dos concelleiros, e aquí hai concelleiros do Goberno, podía acometer ningún gasto sin facer unha RC. Entonces, eso colapsaba o Departamento de Intervención. E eso non sodes capaces de facelo, porque esa xestión levábase rigurosamente. E sabes por que estaba colapsada esa señora? Porque, basicamente, facíamos tantos contratos que ela estaba sobrepasada. E cando lle chegabas cunha cousa nova, porque ti non a conociches, Abelino, pero o señor secretario que estuvo aquí, que non compartía criterio con ela, e podio falar que está aquí, e o señor alcalde que temos neste momento... Perdón, isto dixo un informe do secretario, non foi un invento coloquial, digamos. E o señor alcalde, que tamén a sufreu estando na oposición... Eu sufrir non sufrín, Pode falar... Non, sufrira non, pero sabías perfectamente da incoherencia. Entonces, a min... Incoherencia por chamarlle de alguma maneira, claro. É dicir, porque a min fálame de rigor a hora de facer un traballo e fálame de rigor a hora de facer uns informes. Entonces, non veñamos aquí con tonterías, que estamos non pleno representando a uns veciños. Estamos evidenciando a vosa mala praxis xestora, estamos evidenciando que non lle buscades solucións a algo que traedes en reiteradas ocasións. Estamos vos advertindo de forma constructiva do que está pasando noutros concellos propiciados por concelleiros do vosa cor política. Moitas gracias. Moitas gracias. Ben, rematas ti ou remato eu? Ben, vamos a ver. Obviamente, non é o mesmo estar no goberno que estar na oposición. E ustedes que estuveron nos dous sitios como a min, moitos non, Abelino non, pero eu sí, saben da dificultade de gobernar. E as dificultades sempre son importantes para unha administración local que, non sei como se di en galego, a cinicienta das administracións. Cincenta non é correcto, pero bueno. Por que? Porque todo o mundo lexisla para nós. Non nos fan nin puñetero caso e a administración do Estado, goberne quen goberne, é unha arma de destrucción masiva para os concellos. Que somos os que estamos máis cerca do administrado e somos os que sufrimos o embate dos veciños que piden cousas e ti queres facer e moitas veces non tes casi forma. Entón, ás veces, vamos ao límite, ao fío da navalla, porque se non vas ao fío non has dar feito. Esa é a verdade absoluta. E vostedes saben como a min, porque viviron como a min. Entón, a marxen da interventora da que falan, que efectivamente a min daba moito xogo, porque fixo por escrito un informe que non bueno, un informe un tanto raro, pero eu teño despachado con esa interventora e dicirlle, mire, eu son un xefe da oposición, mire con quen está falando vostede que eu son un xefe da oposición, non son un goberno, que me botaba a min a bronca por algunhas cousas, mire, eu son un xefe da oposición, eu podo entender que sexa así, pero eu son un xefe da oposición. Pero anécdotas a parte... A verdade do que pensas deso. Non, estou dicindo. Non, a verdade do que pensas deso. Eu estou no dicindo. Sí, máis claro. Máis claro, agua. Efectivamente. Eu era oposición, a min interesaba utilizar eses informes. Eso sí. Deixoute fatal, fillo. É que eses informes deberían estar en un museo da vida pública. A ver, Que de verdade. o que subyace en todo isto é que a nós foron nos enchendo de competencias sin darnos recursos.
tanto o Estado como a Xunta. Logo, Montoro creou unha lei de leonina de contratos do Estado, porque realmente que a lei de Montoro hai que pedir un RC para comprar este bolígrafo. Eso non debía ser así, porque nós non somos presuntos delincuentes, ningún. Hai delincuentes, sí, pero non somos presuntos delincuentes. E eu para comprar este bolígrafo non teño que fazer un RC, que por lei se unha interventora hai que facelo. Esa é unha barbaridade propia dun Estado caduco e trasnoitado, que emana dunha área como a Europa super burocratizada, donde perdemos máis tempo na corda que na vaca. Vale máis a corda que a vaca. Iso é unha desgracia, e vámoslo pagar. Porque agora xa se queixan moitos, entre eles Macron o outro día. Dice, non é de recibo que perdamos todo o tempo regulando, somos hiperreguladores, regulamos todo, en vez de producir, gastamos as energías dos técnicos en gobernar, en facer leis, moitas delas, con todos os respetos, absurdas, e que, ao final, o único que fan é atrancar todo. Eu son dos que pensa que a burocracia mata. A burocracia mata a iniciativa privada. A burocracia mata as empresas. A burocracia mata o funcionamento das administracións inferiores. O de inferiores digo sin plan ser peyorativo. Por qué? Porque nos deixa sin ferramentas. E somos os que mellores solucións podíamos dar aos administrados se nos deran con que? Moito mellor que a Xunta e moito mellor que o Estado. Eu non digo que nós nos poñamos a fazer unha carretera nacional, pero outras cousas é que tiñamos que ter. Mirade, o problema que ten a administración local é que nós estamos repartindo o 13,8 ou 13,9% do total da tarta nacional, cando debíamos estar entre un 18 e un 20. Claro, así xa non tiñamos esos problemas. Todo isto, ti sábelo, Teresa, ben dado porque moitas veces temos que xisar, non temos un peso, e tocas aquí da Diputación, e danche 3 pesetas, e tocas na Xunta, e danche unha peseta, e ti tens que completar a outra, e moitas veces veste negro para completala, senón unha cousa queda sin facer. Entón, nós facemos unha xestión donde sempre metemos no total cousas do Estado, cousas da Diputación e cousas da Xunta. E ao final, por iso moitas veces o noso presuposto, e de lo ver o día 5, pode parecer incoherente en algunhas cousas, porque non é un presuposto solo para nós, é un presuposto para nós contando o que pode vir, que virá ou non de outras administracións. Entón, nós facemos de parapeto, e se eu sei que da Xunta me vai vir o 80% para facer as pistas polideportivas, por exemplo, teño que buscar ese 20%. Entón, pero usted como pon aquí esta cantidad, se isto non chega nin pa Muela do Cabo, certo, pero vai precisamente razonada por eso, porque nós o que queremos facer é, digamos, levar a cabo un proxecto. E para levar a cabo ese proxecto xogamos cas ferramentas que temos. Entón, pasan estas cousas. Sabedes todo o que pasou co tema de obras. Todas as administracións tivemos problemas. Por qué? Porque as medicións, os proxectos, a mitad deles estaban feitos daquela maneira, a parte de estar feitos daquela maneira, pois eran as ferramentas que tiñamos, subeu absolutamente todo, entón, pois, bueno, todo estaba... moitas veces, pois, as medicións estaban mal feitas, e cando faz as pistas do rural, por exemplo, pistas do rural, poñenlle un ancho de 4 metros, por exemplo, a unha pista, todas, e por resulta que moitos sitios ten 5, e noutra ten 6 porque hai ali unha entrada nunha zona tal. Hai aumento de medicións, e moitas veces, pois, vas ao aumento de medición ao tope para non pasar ese 10%, pero senón ao mellor habría que ir non a un 10, a un 20 ou a un 30%. E por iso vedes moitas veces que algunha obra queda un pouco raquítica porque non demos estirado máis o pé. Porque o técnico que dirixe a obra non foi capaz de certificar máis porque dice que non se pode. Entón, esa é a razón polos que moitas veces vamos ao límite. Vamos ao límite para intentar fazer o mellor posible. Porque ao mellor algún plan tomemos que fazer o proxecto en 15 días. Esa é a verdade absoluta. E despois outra cousa, que ao mellor moitas veces imos por aquí na execución, porque temos que, os informes sectoriales, hai que depender dun informe de patrimonio, hai que defender dun informe de Augas de Galicia, que che chegan o último día, a última hora, no último segundo. E pois tens que justificalo antes de tal fecha. E iso é as ferramentas que as que temos que traballar. E non temos outras. O gallá tuveramos outras. Se tuveramos outras, non tiñamos eso. A lei de contratos do Estado é unha barbaridade para a administración local. Bueno, pois, puxo o PP, de acordo, eu non salgo. Iso foi unha, digamos, machada de Montoro. Fai unha lei leonina para atornillarnos os concellos, donde non nos deixa nin contratar. Primeiro deixamos contratar o 50%. Jubilas o porteiro do ayuntamiento, e como contrate o 50% dun porteiro?
Cousas absurdas donde non nos tiñan nin en conta, porque hai concellos que só teñen un funcionario por unha cousa. Un concello como Vigo, a mellor ten 10 porteiros, pero nós temos un. E se se jubila, hai que contratar un, non se pode contratar medio. Pois deixenche contratar medio, e como medio non o podes contratar. Bueno, pero eso xa é unha barbaridade. Pero eu que digo é que, a ver, que o problema é que a lei esa meteu-nos en cintura. Pero que ocurre? Eu non quero botar valor fora. Que chegou o PSOE, en 6 anos non a cambiou. Porque lle convén. Porque lle convén, hai que falar así claramente, porque lle convén. Porque senón, a Montero, cando chegou ao goberno, eu estaba ali, porque eu estaba no Senado, como sabedes, cando foi a moción de censura, e dixo que iba a cambiar a lei Montoro. Non a cambiou, porque botou contas, e dixo, carallo, non a puxen eu, aproveitome dela, e non a cambio. Pois ainda non a cambiou o día de hoxe. Entón, claro, a que nos mete en cintura? A administración local. A administración autonómica mete en cintura? No. A administración do Estado mete en cintura? Moito menos. A do Estado. Entón, claro, estamos pagando xustos por pecadores. E se hoxe hai un equilibrio no orzamento total de España, é gracias aos concellos e as diputacións, que como non nos deixan gastar, somos os que equilibramos. Outros gastan de máis e nós de menos. E por iso nos poñen a trancos. E pois collen os nosos técnicos, sobre todo os corpos nacionales, e dinlle ao secretario de interventores, cuidado que con seder madre imos por vos. Entonces estes que se lle fai pois resulta que, claro, escriben, claro, para salvar a súa responsabilidade, o morto po goberno. É verdade ou non é verdade, Teresa? Absoluta. Bueno, pois temos que arar cos bois que temos. Vamos votar entón por separado. Imos co punto 4, relación de facturas, recoñecementos de sociedade de crédito. Votamos. Perdón, esperamos por Paco. Esperamos un momentiño que falta Paco. Non hai problema, Ariana, non hai problema. Pois votamos entón, ben. Non me entra... Alba vai vir? Non. Vale. Entón, esta 18, faltame un. Ah, non. Ben, votos emitidos 18, 11 votos a favor, do grupo de goberno, 2 en contra, os 2 do PSOE, de Mario e máis Ángel, e abstencións de Compromiso e máis do Bloque. Queda aprobado por maioría. Imos co punto 5, crédito extraordinario e suplemento de crédito número 3P 2024. Votamos. Votos emitidos 18, a favor 11 do Goberno, 2 en contra do PSOE e 5 abstencións de Compromiso e máis do Bloque. Imos co punto 6, suplemento de crédito número 4. Votamos. Estamos votando o punto 6, Paco. Faltame un. Avelino. Votos emitidos 19, a favor 11 do Goberno, e non 2 do PSOE, e abstención 6 de Compromiso e do Bloque Nacionalista Galego. O punto 7. O punto 7, relación de facturas sin crédito e sin procedimento de reconhecimento do Estado Judicial. Votamos. Lo que me falta. José Cuñarro, faltas ti.
Estás un pouco despistado. Votos emitidos 19, a favor 11 do Grupo de Goberno, non 4, 2 do PSOE e 2 do Bloque, e 4 abstencións de compromiso. Queda aprobado por maioría. O punto 8, imos co punto 8, modificación puntual da relación de postos de traballo. Ten a palabra a Teniente Alcalde e Concelleira de Persoal. Bos días a todos e a todas. En primeiro lugar, indicar que este expediente que hoxe teremos aquí xa foi presentado e debatido en mesa de negociación sindical que celebramos o 19 deste mes de noviembre. Tamén é a primeira vez que o capítulo 1 que ven fora do que é o expediente completo dos orzamentos e é por unha razón de tramitación que radica no plazo de exposición que difiere do que é o documento. Nestes son 20 días e o documento dos orzamentos son 15. Dito isto, facendo un pouquiño de antecedentes, tamén recordar que na sesión celebrada en Xunta de Goberno de data 20 de diciembre do ano 22 aprobaronse as bases que rexen os procesos extraordinarios de estabilización previstos na Lei 20/21 do 28 de decembro de medidas urxentes para a redución da temporalidade no emprego público. Dentro deste plan de estabilización deste Concello estaban incluídas 63 plazas. Ditos empregados públicos foron nomeados como persoal funcionario de carreira ou personal laboral fixo, segundo cada caso, e tomando posesión con data 15 do 9 do ano 23. En relación con ditas plazas incluídas no plan de estabilización, a maioría tiñan o seu reflexo na RPT, pero hai 27 plazas, das cales son 18 funcionarios e 9 laborais, que non estaban creadas na RPT, polo que proponse a modificación puntual da RPT en vigor para crear estes plazas, posto que se trata de plazas que son estructurais e que deberían incluírse de forma oficial na RPT, que é un instrumento, como sabemos, que organiza e clasifica os postos de traballo de cada administración ou entidade pública. Esta inclusión asegura que as plazas pasen a formar parte da estrutura organizativa de maneira permanente, sin prexuízo das adecuacións retributivas que, con carácter singular e excepcional, resulten imprescindibles polo contido dos postos de traballo. Así mesmo, marcamos tamén unha coherencia coa Lei de Orzamentos, dotándoas dunha estrutura retributiva que antes non tiñan, asignándolle a cada unha destas plazas un complemento de destino e un complemento específico, tanto por responsabilidade do posto como a dedicación. Ademais, pretendendo garantir a protección dos servicios básicos para este Concello e tendo en conta as necesidades de persoal dos distintos departamentos, preténdese tamén a creación das seguintes plazas que son plazas de nova creación. Son plazas que na actualidade xa están desempeñadas de forma interina e por programa. E estas plazas son unha plaza de arquitecto técnico, unha plaza de técnico medio de recursos humanos e unha plaza de traballador social. Ademais desas plazas por programa, tamén pretendemos ter 3 plazas de conserxe para cubrir as necesidades de atención en distintas dependencias municipales, como é o Colexio de Prado, o Colexio de Vilatuxe, e que podría ser tamén xa na previsión do funcionamento da Casa de Don Álvaro ou mesmo que xa temos ora na actualidade, que é o local polivalente do Manuel Rivero. Así mesmo tamén se pretende crear 3 plazas de auxiliar de protección civil para crear unha plantilla completa de 12 persoas a prestar un servicio completo e efectivo. Para poder levar a cabo a creación de todas estas plazas mencionadas, vémonos na obriga de proceder a amortizar unha serie de plazas ao non considerarse neste momento necesaria a cobertura das mesmas para organizar os servicios municipais, xa que son plazas que naceron nun ámbito temporal determinado derivado dunhas necesidades concretas e que xa neste momento perfectamente son prescindibles ou xa están sendo asumidas por outras plazas. A súa vez, a amortización destas plazas permitiría a creación destas que mencionei anteriormente que se fan necesarias en función do interese xeral e, así mesmo, non menos importante, gardar un equilibrio orzamentario no capítulo 1 de persoal. Ditas plazas a amortizar son as seguintes.
serían unha plaza en Policía Local, que é un administrativo, que é o segundo, se me das un minutiño, que é o segundo posto dunha segunda actividade. Un inspector xefe de obras en urbanismo, un técnico xeral de subvencións que non está ocupado nin hai previsión, un operario condutor, é unha plaza que xa está dunha persoa que xa non está na plantilla, e un operario tamén de servicios múltiples. E logo, en persoal laboral, estas que mencionei serían funcionarios, persoal laboral sería un operario de limpeza, xa unha persoa que é un traballador que xa non está, un cambio de denominación que antes aparecía como un axente de emprego de desenvolvemento local e agora, ao estabilizarse, esa plaza aparece como técnica de recursos humanos, un técnico en cultura que é auxiliar encargado da OMIS, e logo unha plaza en promoción e fomento do deporte, que é un programador deportivo monitor, que foi creada e está recurrida neste momento. Por lo tanto, o capítulo 1 estaría dotado para cubrir os gastos previstos para o exercicio 25 e as necesidades, e compre resaltar xa por último tamén que esta modificación puntual levase a cabo polas razóns expostas, sen prexuízo de que se siga ca intención de aprobar definitivamente a RPT que se está tramitando como esa ferramenta de xestión para o persoal deste Concello. Nesta primeira intervención, nada máis. Moitas gracias, Paz. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Ti, Paco. Paco, ten a palabra. Sí, moi breve, porque pensamos que gastar enerxías de que non quere que se gasten excusado. En todo caso, o que traedes hoxe aquí, Paz, é un auténtico parche, non? Estamos falando de que seguides traballando sobre a RPT do 2009, cando vos enchichedes a boca e algunha bancada por aí está ocupada por algún salvador de patrias respecto ao compromiso dunha nova RPT que anunciache de Xera Bandeira e que a día de hoxe sigue sin efectivizarse. Tempo tivéchedes e seguides, desde logo, sin que sexa unha realidade. E por iso falamos de parches. Entendemos que o tema do que a política de persoal desta casa ten que ter sempre unha visión global e non unha visión de caprichos. Hoxe vemos aquí a creación de algunha praza que fundamentalmente responde a un capricho, unha exixencia, o que queirades, que cumplides, e de alguén que nunca ten, ademais, fin, xa incluso por titulitis dentro desta propia casa. Claro, cando alguén se lle dan todas estas cousas, pois, home, nada sai gratis nesta vida, non? Entón, pois, supoño que cumpre un papel que hai que incentivar e que vos así vos plegades, non? Por lo tanto, nos o que non entendemos é que se poda facer unha política de persoal en base a nomes e apelidos, beneficiando a uns poucos que sempre, ademais, son os mesmos, ou, millor dito, casi as mesmas, e que, polo tanto, eu creo que realmente, se actuarades con un mínimo de seriedade, neste tema, pois o que teríades xa é efectivizado que esa nova RPT, que, insisto, tanto fixechedes bandeira e que unha vez máis todo o que prometichedes pois quedou en nada. Por lo tanto, home, Paz, eu sabes que incluso aproveito para agradecer públicamente o teu traballo deste mes de ter que lidiar con todos os grupos para 1000 reunións e todo eso, e sabes que eu agradezo profundamente e así o quero recoñecer. Pero vamos, non se pode seguir con esta política de minifundios, de departamentos, de esta cumple un papel e a esta la beneficio, esta mesma es fiel e a esta la beneficio, a esta le subo el salario e a esta la beneficio, e isto é un aburrimento. Facedes unhas variacións, tanto en amortizacións como en incorporacións, en base a criterios políticos, non en base, desde logo, a unha reordenación ou, desde logo, a creación de prazas en base ás necesidades que este consistorio ten. Ben, Paco, quen vai a intervir? Mario. Tes a palabra, Mario. Grazas. Moi bo día a todos e a todos. Pois,
Estamos ante unha modificación puntual da RPT do Concello de Lalín. O PP tenos acostumados a unha política de persoal nefasta que nos levou a que en etapas anteriores houbera denuncias por parte de outras organizacións políticas debido á mala praza a hora de realizar a contratación dende o Concello de Lalín. Entendemos que o que hai que facer dunha vez por todas é a relación de postos de traballo definitivo. Hai un ano levouse a pleno e foi aprobada provisionalmente. A espera de alegacións e modificacións puntuais, o que hai que facer é adaptar os postos de traballo ás necesidades do Concello, ás necesidades da cidadanía. Vostedes pedían asilidade cando era a etapa do goberno de coalición para que se aprobara a RPT, é dicir, querían que outros lle solucionaran as desfeitas en décadas da nefasta xestión en materia de persoal. E agora, cando xa levan 6 anos de goberno nesta nova etapa, pois resulta que a RPT definitiva aínda non está aprobada. Isto afecta negativamente aos traballadores, evidentemente, e tamén aos postos de traballo do Concello de Lalín. O que queremos e o que demandamos dunha vez por todas é que haxa unha RPT acorde e adaptada ás necesidades do Concello de Lalín, dos servizos que se teñen que prestar e, polo tanto, dos cidadáns do noso Concello. Que se asilice e que se aprobe de unha vez por todas a RPT definitiva, insistimos. Lamentamos tamén que estamos a ver na prensa por parte dos sindicatos e incluso da Valedora do Pobo que fai reclamacións ao Concello de Lalín para que os procesos e alegacións e aprobación da RPT se faga de maneira transparente. E vemos, ademais, como se obstaculiza e se impide o acceso á documentación, cousa que di a Valedora do Pobo, que non o dicimos nós. Isto dá unha imaxe pésima do que está a facer o goberno de Lalín nesta xestión, algo que debía ser totalmente transparente. Nada máis, moitísimas grazas. Gracias, Mario. Por parte... Intervesti, Tere. Tes a palabra, Tere. Nada, como ben evidenciaban os compañeiros da oposición, isto ven hoxe aquí por as malas praxis en materia laboral que levades practicando moitísimos anos. A RPT é do ano 2009, e vadela solucionar nun ano e levades mandato e medio e non fostes capaz de facelo. Sí que me abraia o cambio de tono que tes, a parte diríxome persoalmente a ti, de cando estás na oposición a cando estás no goberno. Porque cuidadito co que nós, cando estábamos facendo ese estudio mellorable, que eu reconozco e digo as cousas de frente á cara, da RPT, había que escoitarte. E hoxe pasas de puntilla léndonos o informe do técnico de persoal, dicíndonos que isto se amortiza porque non ten sentido e que o resto ven por unha regularización e unha lei e todo o demais. É dicir, xustificacións técnicas a unha mala praxis política que levades facendo desde fai moitísimos anos. Nos advertímolo porque xa no primeiro mandato voso desta nova etapa, porque xa trae a causa dos anteriores, que o capítulo 1 iba a incrementarse significativamente. E aquí estás evidenciando de forma parcial o incremento que vai a sufrir. A RPT debería estar en vigor e facerse canto antes, casi é das cousas ás que lle habería que dar prioridade para poder adaptar as necesidades funcionariais e facer un estudio do que é a RPT en sí a cada posto e non os postos que teñan nome. Os postos son impersoais. Entonces, que cada posto as funcións que ten que desempeñar para poder beneficiar os nosos veciños e que a administración local, que, como decía antes o alcalde, é a máis próxima aos ciudadanos, que non sirva de embudo para non dar feito as cousas. Entonces, que poidamos con ese RPT solucionar moito do atascamiento que ten a momento actual o Concello. Gracias. Creo que vai así, non? Debería de ter eu aquí. Bueno, pois
Eu rematei a miña intervención dicindo que seguíamos a traballar, isto non deixa de ser unha paréntese neste momento de facer esta modificación puntual, e que seguíamos a traballar no documento. É certo que para nós é unha máxima, e así, ademais, é unha máxima porque, ademais, levábamos no noso programa electoral que intentaríamos conseguir esa RPT, esa adecuación aos postos que precisa o persoal que forma a plantilla deste Concello, pero, bueno, como ben di o alcalde, me vou a facer propio do seu dito, que non podemos estirar máis o pé que dá a manga. É certo que tamén as posicións tanto que se ocupan as bancadas, se é oposición ou é goberno, pois se difiere. E difiere, pois, unha das cousas fundamentais polas que difiere é porque un coñece de realidade, coñece de fondo como é a situación tamén. O que hoxe teremos aquí non ten nome, son prazas a crear esta estabilización, son prazas que se crean, de aí o incremento. A estabilización non conleva... Perdón, non interrumpín, deixenme falar. A estabilización en sí non conleva ningún incremento económico. A creación desas plazas na RPT sí que require unha dotación económica. E, ademais, o que sí facemos, e con criterio e con coñecemento, despois vostedes califíqueno como vostedes mellor interpreten ou queiran facer esa crítica que lles corresponde, adecuamos as necesidades que precisa este Concello pois as necesidades que necesitamos para sacar adiante en materia de personal. E indicarlle que ese equilibrio que sí que nos marca pois é necesario, porque o que nos supón crear unhas plazas novas necesitamos amortizar, e son plazas que se amortizan, pois que están máis que xustificadas porque non están esas plazas cubertas, nin son necesarias cubrilas. En logro de materia de personal, evidentemente, é un saco sin fondo. Cantas máis cousas se lle poidan incluir, máis vai a requerir. Pero, bueno, non é por sacar peito, pero si o que podemos dicir é que este Concello, pois, neste momento ten un convenio colectivo que o ampara, ten un regulamento de determinadas prestacións que tamén se conseguiu. Hai unha mesa de negociación sindical que pasou fases de moita tensión e ora que está moi normalizado. O maior exemplo foi esta última que Gracias, Paz. Non, eu non iba a falar, pero só dúas cousas do que dixeches. Eu sí que creo que esas prazas teñen nome, apelidos, DNI, enderezo e militancia. Vale? Eu son así, de mal pensado. Vale. E despois que dis que responden ás necesidades deste Concello. Non, eu creo que responden ás necesidades do Partido Popular, que son cousas ben distintas. Brevemente na primeira intervención desta mañá. Eu lembro unha ocasión na que o Partido Socialista levou unha relación de, creo que eran 12 persoas con 12 postos de traballo, levou ao notario. Por certo que no Partido Socialista últimamente están moi acostumbrados a levar cousas ao notario, tamén en Madrid. Pero digo que acertou o Partido Socialista nas 12 plazas e a quen iban a ser adxudicadas. Eu combino aos compañeiros e compañeras do Partido Socialista que, ao mellor, podemos volver a utilizar a mesma práctica. A mí o que me gustaría, señora Tenente de Alcalde, sabe, súmome o que o dixo antes Paco Vilariño, recoñecemento a súa actitude, colaboración coa oposición informando permanentemente das cousas.
a que nos diga aos veciños e veciñas de Lalín, aos representantes, pero tamén aos veciños e veciñas de Lalín, aquel mítico dato que decía a interventora Marta Oviedo sobre a nova RPT o que iba a supoñer para o Concello de Lalín, era certo ou era un invento do anterior alcalde, como afirmaban vostedes no seu momento? Os centos de miles de euros que xa a modificación da RPT do solo do padroado houbo, e todas estas modificacións que están facendo, son máis próximos ao que decía Marta Oviedo ou a ese invento que vostedes decían do anterior alcalde? Canto lle van a supoñer ao pobo de Lalín que vai pagar isto cos seus impostos? Eu creo que é un dato que estaría ben que os soupésemos. E hai hemeroteca de sobra, que a Belino gustalle tirar de hemeroteca para falar de informes nos que non cree ninguén en esta sala de plenos, pero que di que vostedes afirmaban que a RPT, acompañados por un señor que se sentaba aquí que tiña inversamente proporcional a súa capacidade política a súa altura física, que decía que a RPT máximo iba a chegar aos 100.000 euros. Xa imos por bastantes máis. A min gustaríame este dato, pero non para que o saiba eu pola miña curiosidade política, para que o saiba o pobo de Lalín e o que vai repercutir nas arcas municipais. Nada máis. Evidentemente, non pode ser de outra maneira, os datos son para facelos públicos e este é o foro para así facelo. Polo que respecta ao patronato cultural, que xa é un expediente que xa foi levado ao Consello de Administración, pois o capítulo 1 de gastos de persoal son concretamente 676.720,66. Ese representa un 90,09% do total do orzamento de gastos dentro do padroado cultural. Polo que respecta ao capítulo 1, que é o do capítulo que está dotado para cubrir os gastos previstos para este exercicio do ano 25, son 7.639.301,36. Do que hoxe comentei aquí, entre a diferencia, facendo unha comparativa entre o que era o crédito inicial no ano 24 ao que é o crédito inicial ora para o 25, hai unha diferencia de 527.730,60 euros. Ese é o incremento, un matiz que neste cálculo que xa fixemos, pois aí xa está incluída a previsión do incremento do 2,5 que se prevé para o 25, temos tamén incluídos os programas temporais de emprego, distintas que se van levando ao longo do ano, distintas sentencias xudizais que tamén xa sabemos que están aí a que poden chegar, e mesmo os gastos que son imputados á Administración en Seguridade Social. É certo que este plan de estabilización é algo que temos que asumir, é un cumplimento, é unha norma de rango nacional e non queda outra que contemplala. Bueno. Eu, de todas formas, me gustaría aproveitar estes minutos que me quedan nesta intervención para poñer en releve en valor o desempeño en cada un dos postos do persoal desta casa, porque para o número de expedientes, para o ritmo de traballo que ten o Concello de Lalín, a plantilla realmente faise insuficiente. Hai uns departamentos que están máis saturados que outros, pero todos con moita valía, moita implicación. Bueno, pois pasamos a votar. Un minutiño. A ver. Pero case vou poñendo aquí para facer a votación. Sí, pero sí.
Votamos, por favor. Votos emitidos 19, votos a favor 11 do Grupo Popular, non ningún, e abstencións 8 dos grupos da oposición. Queda aprobado. Vamos co punto 9, moción do Grupo Municipal do Partido Popular e do Concello de Lalín sobre a situación de política de Venezuela. Ten a palabra o noso portavoz. Ben, vai por diante xa, que xa sei por onde poidan a vir, que evidentemente esta é unha moción de partido e tamén vostedes dirán que non nos van a facer caso e todas estas cousas, e poida que teñan a razón, por desgracia, pero non é menos certo de que o Concello de Lalín se debe sumar ao cento de concellos de España que están aprobando esta moción. E o señor Vilariño ríse, pero é verdad, son centos de concellos e diputacións que están aprobando estas mocións. Que centos? Miles? Miles que están aprobando esta declaración e creo que é importante. E, sobre todo, esta moción é significativa, a pesar de que intentarán ridiculizala, é crucial tamén para saber en que lugar da historia quere estar cada un e tamén para que nos escoiten todos os venezolanos que viven aquí en Lalín, que é unha comunidade moi importante, e todos os venezolanos lalinenses, con raíces lalinenses que están alá, que estou seguro, como o meu caso, que vostedes teñen familia bastante directa en Venezuela ou que viñaron de Venezuela, como, por exemplo, é o meu caso. Eu simplemente lles digo que dos seus partidos, do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego, pois xa sabemos a súa postura e xa sabemos a súa opinión. O que sí nos gustaría, ou creo que sería importante, e eu ben que non teño prendas moitas veces para decir cousas que non comparto 100% do meu partido, inda que estou orgulloso de estar a pertencer a él, sí que me gustaría saber, e sobre todo que os venezolanos coñezan a opinión personal, e que vostedes hoxe sexan valientes, de cada un de vós do que opinades e da situación que se vive en Venezuela. Por exemplo, se os señores socialistas, o señor Mario, é capaz de decir aquí que o seu partido non é capaz de dicilo, que o señor Maduro é un dictador, como pensan todos os venezolanos. Se, por exemplo, o señor Anxo, a nivel persoal, é capaz de condenar que en España se traiga a vicepresidenta de Venezuela a este país. Tamén, se desde o Bloque Nacionalista Galego, xa sabemos a súa postura, pero, por exemplo, se a señora Fernández é capaz de criticar que o seu partido fora o primeiro de toda España e de toda Europa en felicitar a Maduro por unha vitoria roubada, que despois tuveron que rectificar porque os estaban poñendo a caldo nas redes sociales, incluídos os seus propios, por salir a felicitar a Maduro de primeiros, que hai que ter pouca vergonza. Entón, eu creo que é importante saber de que lado se van a posicionar vostedes persoalmente, porque o que fan os seus partidos xa o sabemos. Así que eu digolles que pensen ben o que van a votar, pensen ben o que van a decir por todas as familias venezolanas que temos en Lalín e por todas as familias venezolanas que, por desgracia, por unha situación política de populismos, levou ao país o que o levou e vemos xente que está vindo para aquí deixando os seus fillos, os seus netos en Venezuela, ou xente que tiña toda unha vida construída e tuvo que deixar todo alá. Así que eu digolles que, en vez de ridiculizar esta moción, que é o que van intentar facer, que hoxe, vostedes voten o que realmente pensan e digan o que realmente pensan, que eu sei que vostedes comparten a nosa opinión e seguramente comparten o que pensan os venezolanos e se deixen das directrices dos seus partidos, polo menos por respeto á comunidade venezolana lalinense que temos no noso pobo. Moitas grazas. Gracias, Severino. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Ariana, ten a palabra. O de que a primeira verdade que dixeches é que esta é unha moción de partido. Vós e o Goberno Central tedes un balón que é o pobo venezolano e utilizádelo para vos botar uns aos outros a cabeza. É lamentable transitar pola política cas gafas que tedes postas e sacades e poñedes según queredes ver ou non queredes ver.
E é lamentable utilizar o sufrimento, a dor e a situación moi complicada do pobo venezolano, moi lamentable, para facer iso que estades facendo, que é a vosa táctica habitual. Botar pedras ao tellado do Goberno Central. E así vos vai. E sabes por que vos vai así? Vai vos desta maneira. Ninguén cree xa que vos preocupedes pola xente, Avelino, señor Souto. Ninguén cree que vos preocupedes pola xente, porque se vos preocuparades pola xente, o que tiñades que facer era solucionar, solventar os problemas que tedes no voso concello e que si tedes maneira de solventar. Aquí, a quen lle importa que xa non haxa pediatra polas tardes nin os 3 polas mañás? A vostedes non, porque non lles importa a xente, nin as familias, nin os nenos, nin as nenas de Lalín. Importalles a vostedes que non teñamos centro de día? Non, porque non lles importan os dependentes, porque no seu concello está morrendo xente dependente sin ser sequera valorada. A vostedes non lles importa a xente, porque senón tampouco subirían os impostos, porque non teñen que facelo. Vostedes o que buscan é o que buscan sempre, que é un incendio, meter leña ao lume, e no incendio estar na barreira, mirando como outros pasan calamidades, pasan miserias, e mentres vostedes avivan o lume, os máis padecen. Iso é o que lles interesa a vostedes. Porque, mire, o único que queren facer é aproveitar de xeito electoral, repito, por unha presa de votos, un conflito que se está dando nun país que ten unha situación moi complicada e da que vostedes se queren beneficiar. Porque se lles preocupara a xente, señor Avelino, contésteme, a nivel persoal, señor Souto, que lle parecen os 18.000 nenos palestinos masacrados no último ano? Que lle parece a vostede, señor Souto, a nivel persoal, rise dos nenos palestinos e dos civiles palestinos masacrados? Dos 40.000 civiles palestinos masacrados? Deso, rise. Preocupanlle outros asuntos relacionados coas urnas, porque a vostedes o día que lle preocupa a xente é un de... Podesme dar un minuto? Por favor. A vostedes o que lle preocupa a xente é un día de cada 1460 e é o día das votacións, o domingo electoral, porque vostedes son os mesmos que querían sacar a Armada para parar a xente que non entrara no noso país, xente, inmigrantes, que falaban deles como se fosen cromos, porque lle parecían moitos 28, cando viñeron 28, inmigrantes, fuxindo da guerra, da miseria, da fame, das calamidades. Eses non lles tiñan tanta importancia. A vostedes non lles preocupa absolutamente nada a palabra vida. A única cousa que lles preocupa, que empeza por V, son os votos. E nós, a nivel persoal e a nivel de partido, imos estar sempre cara á paz, cara á cooperación e nunca cara á instrumentalización da dor, que é o que están facendo vostedes, porque vostedes non fan política, vostedes fan rapiña. E nada máis. Moitas gracias. Manda carallo. Manda. Tamén cho dixo. Turno Tamén cho dixo. Turno para Anxo. Ten a palabra, Anxo. Anxo, ten a palabra. Anxo, ten a palabra. Bueno, por favor. A ver, bo día a todos. Bueno, a mí pareceme ben que traias unha moción de partido e se queredes falar deste tema, pois falamos deste tema e non hai ningún problema. Nós simplemente queremos decir 4 cousas. A primeira é que, por moito que terxiversedes, a postura do Partido Socialista é clara e está explicitada. O sea, xa expresou a ministra Margarita Robles, a ministra de Defensa, Pepe Borrell, o ministro Álvarez falou das liñas vermellas con Venezuela e non hai ninguna dúbida de que o Partido Socialista sitúase do lado da democracia e da transparencia, como sempre. Preguntabas, Avelino, en que lugar da historia está o goberno de España. Pois está cos seus socios europeos. O sea, pregúntense en que lugar da historia están ustedes. O sea, vostedes están coa Italia fascista de Giorgia Meloni, que creo que é o único país da Unión Europea que neste momento recoñeceu a Edmundo González como... E logo Estados Unidos non o reconoceu estes días? Como gañador. E a Unión Europea tamén. A Unión Europea o que pide nestes momentos, o que está pedindo é que se fagan públicas as actas para coñecer o resultado electoral e poder verificar quen ganou as eleccións. E
Nós, polo tanto, pediríamos prudencia, porque, ademais, hai un precedente que é o recoñecemento de Juan Guaidó, posiblemente precipitado, e aquel único que serviu foi para reforzar de maneira interna o réxime de Nicolás Maduro. Polo tanto, nós reclamaríamos prudencia. E despois eu insisto, sobre todo o Grupo Municipal de Lalín. Nós suscribimos a defensa da democracia, somos radicales na defensa da democracia. E temos clarísimo que a mellor maneira de defender a democracia é poñendo en práctica. Pero vostedes incumplen ou dilatan sistemáticamente os acordos deste pleno, que é o máximo órgano de representación democrática deste Concello. Hai poucos meses impediron a participación democrática dun colectivo de veciños neste pleno. Retiraron unha placa que homenaxeaba aos veciños que defenderon a democracia que estaba no hall do Concello. Non responden ás preguntas que democráticamente fai a oposición neste pleno. Incumplen a lei de transparencia, esencial nunha democracia. Insultan e menosprecian constantemente a oposición, que ten un papel esencial en calquera democracia. Que é o que queren criticar do que é o que menos lle gusta do réxime de Nicolás Maduro? Que carreten xente para votar? Cales son as cousas concretas que máis desprecian dese réxime político? Nos compartimos, como a vostedes, a preocupación polos venezolanos que viven en Lalín. Nos pensamos que sabemos que están reactivando a nosa economía, sabemos que son esenciales para o presente e para o futuro de Lalín, e por iso a nos gustaríanos que neste pleno se traten asuntos locais, asuntos sobre os que sí que temos competencias e que poden axudar e moito a solucionar os problemas que teñen os venezolanos que viven en Lalín, asuntos relacionados coa vivenda, relacionados coa permiso de conducir. Vostedes poden reorientar o programa Conduce Lalín para que esas axudas cheguen tamén os venezolanos do noso Concello, independentemente de idade, poden destinar máis recursos a servizos sociais, etc. etc. Tanto, nós non imos entrar en debates de política internacional, non imos apoiar a súa moción, somos conscientes de cal é o noso papel e non imos frivolizar cun asunto que preocupa con razón a moitos veciños e veciñas de Lalín. E despois preguntábame a miña opinión personal. Eu doulla, non teño ningún problema. Desprecio absoluto por calquera réxime autoritario. Absoluto. Absoluto. Nada máis. Nós tamén. Home, unha cousa é dicilo, verdad? Home, se vostede que pertence a un partido que pertence, xa me dirá. Mire, eu non pertenezo a ningún partido, non estou afiliado a ningún partido. Acabo de dar uns exemplos moi concretos, xa lle contestaremos. De como se... Rafa, ten a palabra. Moitas gracias. Bueno, primeiro quero decir que aquí na sede da soberanía do povo de Lalín, determinado tipo de actitudes cando se falan de xenocidios como de Palestina deberíamos ser máis serios con algunha actitude. Súmome ao que dixo Ariana, absolutamente. O de Palestina absolutamente intolerable, é un xenocidio, de feito Netanyahu xa está perseguido pola Corte Penal Internacional. Ben, punto 1. Punto 2. Compromiso vai a votar a favor desta moción, pero quero matizar diferentes cousas. Para min hai, co que pasou nas últimas eleccións venezolanas, hai un informe do Centro Kennedy que para min é absolutamente fundamental para o que opino, para o que opinamos en este caso. O Centro Kennedy, en este caso, di que houve irregularidades graves nas eleccións venezolanas e que, polo tanto, Maduro non debería ser o presidente de Venezuela, debería ser Edmundo González. Os Estados Unidos xa recoñeceron esta condición, algún país da Unión Europea recoñeceu esta condición, e eu penso que España debería recoñecer esta condición. E digo que me vale o informe do Centro Kennedy porque en outras ocasións si dixo que a victoria de Maduro fora perfectamente legal. Agora está dicindo que non. Polo tanto, para min este é un centro moi serio, fai uns informes moi rigurosos. Despois, a historia de Venezuela, miren, dende Bentancur hasta Rafael Caldera, iba a decir Correa, Caldera, pasando por Carlos Andrés Pérez,
antes de chegar ao golpe de Estado de Hugo Chávez, que despois foi as eleccións democráticas, pois é unha historia bastante semellante ao que pasou en períodos aquí da República Española. Non foron rexímenes perfectos, pero eran rexímenes democráticos. E claro, o de Hugo Chávez e o de Nicolás Maduro son rexímenes dictatoriais, aínda que pasaron algún caso tamén polas urnas. E aquí temos unha doble moral que parece que nos molesta as ditaduras venezolanas, pero miramos cara a outro lado cando en países árabes hai monarcas eméritos que viven ali en condicións un tanto curiosas dun punto de vista fiscal aquí en España, non? Ou en Marrocos, ou en outros países como China, nos que parece que sigue existindo aquela placa que hai no centro de Hong Kong de un país e dous sistemas, e España aplica o sistema que lle interesa en cada momento. Hai moita hipocrisía en esta cuestión. Eu estou radicalmente en contra do réximen de Nicolás Maduro. Tamén lle quero decir á xunta directiva dos venezolanos en Lalín que respeto e que me teño reunido con eles en algunha ocasión, antes das eleccións, por exemplo, que cando fan determinado tipo de convite solo a unha formación política e non ao resto, o que pode parecer en termos políticos é outra cousa. Eu pídolles, enténdame ben, que sexan máis intelixentes con este tipo de convites, porque algúns estaríamos ali sen ningún tipo de problemas para apoialos. E insisto, unha democracia imperfecta como era a venezolana deu lugar a un réximen dictatorial como o de Maduro. Aquí en España unha democracia imperfecta como foi a Segunda República deu lugar ao réximen criminal do 18 de xullo, e que, polo tanto, creo que debemos avanzar dende a política internacional en ese sentido. Seguramente dende o Concello de Lalín non o imos solventar, pero si mostrar sempre o noso apoio aos venezolanos que tiveron que vir para aquí, os retornados, e o gallá o antes posible esta situación en Venezuela se pode solventar de xeito positivo para todos eles. E os que queiran volver, que teñan condicións, digamos, axeitadas para poder volver. Nada máis. Gracias. Bueno, primeiro quero aclarar, porque se sembrou ahora aquí a duda, de que eu me ría do Pablo Palestina, do conflito de Palestina, faltaría máis, que me parece algo moi grave, moi triste e lamentable as imaxes que vemos. O que me estaba rindo era da forma de debatir da señora Fernández, porque debatir con ela é imposible. Igual lle teñen que aplicar agora o que é o presidente do Congreso dos Diputados, que sempre lle di que se teñan ao punto que están tratando, porque a señora Fernández fala de 500.000 temas. Total, para non falar do que íamos a falar, falou de 500.000 temas. Que conste que, claro, supoño que hoxe tamén virá un pouco desmandada, porque criticando un pouco ao señor Sánchez, porque non coñecemos aínda a súa opinión da señora Fernández, se vai estar do lado da Ana Pontón ou do lado da Nova Presas, que critica ao señor Sánchez duramente. E vostede hoxe aquí parece que vostede vai dese lado, e por iso viña desa maneira. Decía que vostede, o que é lamentable, que fala vostede que é lamentable, o que é lamentable é que o seu partido salga a felicitar a Maduro. Eso sí que é lamentable. Decía despois o señor Anxo tamén, que falaba de varias cousas, e unha delas que, claro, falou aquí a señor, sacou xusto a señora Meloni. Mire, Fratelli Italiana acaba de votar co Partido Socialista Europeo para colocar a ministra Teresa Rivera como vicepresidenta da Unión Europea. Entón, supoño que estará empezando xa a notar os surpollidos do fascismo do que vostede fala, porque o seu partido acaba de votar que a que vostede chama fascista. Eu non a considero unha fascista, pero vostede acaba de nombrala fascista, o seu partido acaba de votar cunha fascista para nombrar a señora Teresa Rivera. Hai que recoñecerlle que vostedes teñen moito mérito, porque pactan a todos os lados. Os ideales dalles igual, simplemente con conseguir o que queren, pactan, aínda que sea cos que para vostedes son fascistas. Esa é a diferencia entre vostedes e nós. Depois, claro, queren aquí facer o chascarrillo con o de Venezuela, no sentido de que bueno, pois que é para utilizar o dolor, eso fanos dous, o sufrimento, pois claro que sí, que a xente de Venezuela está sufrindo moitísimo, e aquí nadie utiliza, porque voulle decir, e vostede que nombrou parte personal, voulle decir que, por exemplo, no meu caso, teño dúas tías que trouxemos para aquí, que están vindo nunha casa nova, nunha casa nosa,
E esas tías deixaron os seus fillos, os seus netos, e levan anos sin vilo. E son persoas de 60 e pico de anos que tiveron que deixar alá as súas familias, os seus fillos, os seus netos, os seus negocios, por culpa da situación dun señor que vostedes apoian. Se me dan un minuto, alcalde, para rematar. Alcalde, se me dá un minuto para rematar. Ben, iba a falar ahora do seguinte tema. Vostede falou tamén do resto de inmigrantes. Vou a decir que é un auténtico drama a situación dos inmigrantes que chegan ao noso país. Pero, sin dúbida, que son, en moitos casos, inmigrantes ilegais e que hai que buscar solucións que, evidentemente, non competen a este pleno, que é un drama. Sí, señora se me deixa finalizar, Son situacións como a de Palestina que son moi complexas, pero que si lle digo con todo isto, e a pesar de ser un drama, que Europa e España, e por eso pasan moitas cousas das que están pasando, ten que se mirar de que posiblemente haxa que empezar a conservar e a falar dos dereitos, das costumbres e das formas de vivir do Occidente, que en moitos casos está xerando moitísimos conflitos, moitísimos problemas en moitísimos povos, en moitísimas ciudades que non existían e non pasa nada por dicilo. Por iso que a veces hai que tratar as cousas con bastante máis mesura que a que vostede larga aquí. Eu non teño problema ningún. Eu non chamei en ningún momento racista. O que está claro aquí, señores, e con isto remato para o tema que estamos falando, que unha vez máis vostedes non se atreven a apoiar aos venezolanos que viven en Lalín, aos venezolanos que viñeron a España. Vostedes felicítanos, vostedes apóianos que falan de transparencia e democracia. Señor Anxo, vostedes falar de transparencia e democracia, e eu vou a rematar a vostede cunha frase dun dirixente do seu partido, que dixo: mi forma de hacer política non é compatible con la dirigencia actual de mi partido. Felicito que polo menos no Partido Socialista houve unha persoa como o señor Juan Lobato que foi bastante máis honrado que a todos os dirixentes que teñen vostedes, e cando veu a situación que había, colleu, marchou e fixo o que tiña que facer. Moitas gracias, Abelino. A verdade é que vostedes igual pensan que Venezuela para nós que é igual que calquera outro país. Tempo eu se queres poño, pero como a abordou a todos máis, eu tamén terei o mesmo dereito. Non digo máis. Todos os dios. Vale, vale. Ben, digo-vos que ao mellor igual pensades que para Lalín é igual outro país que poida ter a mesma problemática que Venezuela. E non, e vou dicir polo que. Para nós Argentina, neste orden, Cuba, Argentina e Venezuela non son países calqueras. Nos emigramos a primeiro do século pasado a Cuba, emigramos a mediados do século pasado a Argentina e despois no último tercio a Venezuela. Por lo tanto, Lalín, casi non hai ningunha familia que non teña algún membro ou tuera nalgún deses países. Todos, eu creo que en maior ou menor medida, os galegos, que somos da aldea, temos familia na emigración, ou tuvemos. Nos, a miña familia, sufreu a ditadura de Fidel Castro. De feito, a miña tía abuela quedouselleme cunha casa, que era para meu pai, a de Fidel Castro, perdón, Cuba. Argentina, pois, bueno, polo menos a Casa de Fillos de Lalín Argentina fixo algo bo, que foi acoller durante a ditadura o que foi despois presidente Alfonsín. E Venezuela, vostede probablemente, polo que vexo, non o sabe, Ariana, pero para Lalín é algo máis que calquer outro sitio. Ao mellor, unha quinta parte do ladrillo posto neste concello veu de bolívares, cando o bolívar valía 30 pesetas. E vostede ao mellor iso descoñecio. Quere dicir que Lalín ten con Venezuela unha relación totalmente directa. E vostedes, que queiran que non, co seu partido, puñera un tuit, bueno, agora chámase de outra maneira, puxera unha X, nunca mellor dito, dicindo que felicitaban a Maduro, é algo que lle debía caer a cara de vergoña. Porque eu se pertenzo a un partido, que alguén do meu partido pon unha cousa desas, eu son o primeiro que pido a súa dimisión. Eu son o primeiro que pido a súa dimisión do meu partido. Se alguén do PP dixera que felicita a Maduro, eu pediría a súa dimisión sin dúbida. E vostedes puxérono
aínda que despois o quitaran. Por lo tanto, demóstrase o sentimento que teñen vostedes no tema venezolano. Por lo tanto, un pouquiño de mesura nas súas declaracións. Entón, ao final, do que se trata é de que o que é unha narcoditadura, porque é unha narcoditadura, porque, por lo menos, a de Fidel non era tan narcoditadura, era unha ditadura de izquierdas, como é de Venezuela, pero non era tanto narcoditadura. Pero esta é unha narcoditadura, porque son auténticamente narcotraficantes. É un goberno de narcotraficantes, de ladróns e de todo o que lle queiras poñer, do peor. Encima, asesinos. Ten todo o peor. E que vostedes poidan agarrar e defendelos non me collen a cabeza. Non me collen a cabeza que o PSOE ainda non recoñeza ainda o presidente que saleu electo. Todo por interés, claro. Cando ves a trastienda, agora ben vedes o que dixo Aldama. Claro. Adelci, vicepresidenta, e Irmado, ministro do Interior, todo un contubernio que tiña aí unha carmadería co PSOE fora do normal. Ou é que é mentira? Ou é que é mentira que Adelci veu aquí engañada dicindo que iba a entrar e por non pudo entrar? O sea, a relación do goberno de Sánchez, do goberno do PSOE, non do goberno do PSOE, do goberno sanchista, que a narcoditadura de Venezuela é hasta a cabeza, hasta a médula. Hasta a médula. Hasta a médula. E o que pasa é que, bueno, cando un dos seus tirou da manta, ao final veus eso. Por lo tanto, oiga, mire, eu non lles digo que vostedes teñan que ir contra o seu partido. Pero no caso de Lalín, inda que eu recoñezo que é unha moción de partido, pois no caso de Lalín, Venezuela é distinto. No caso de Lalín, nós temos moito que perder. Nós somos un pobo damnificado por a narcoditadura de Chávez e agora de Maduro. Somos un pobo damnificado. Nós sufrimos, nós perdemos, os nosos veciños perderon moitos ves, están aquí ás veces vivindo moi xustiños por culpa de que un tío os roubou e arrebatou o que durante tantos anos colleitaron dunha maneira totalmente impune. E iso hai que acabar con iso. Por lo tanto, para nós Venezuela non é un país máis. É claro que non estamos de acordo co que pasa en Palestina, faltaría máis. Pero é un tema que non nos estamos traendo aquí, pero se nós se falara deso, o meu partido creo que se significou perfectamente no caso de Palestina. Entón, eu que lles digo, a ver, por favor, eu que lles digo é que non sei como PSOE e Bloque teñen a vergoña de apoiar, porque están apoiando no fondo, están apoiando co que vostedes din, están apoiando o PSOE e o Bloque, están apoiando a narcoditadura de Maduro, están apoiando, porque se non tiñan que haber reconocido ao presidente e tiñan que haber deixado, pero claro, é que estaban pillados, porque como van recoñecer? Sabe por que non recoñecen vostedes o presidente que debería ser, digo eu polo que, por algo obvio, e vou dicir cal é o obvio, que si aparece o señor Sánchez recoñecendo o contrario do señor Maduro, o señor Maduro pode tirar de manta e faría o encantado da vida porque non ten escrúpulos, que é unha burra panda, atada a un pesebre. Bueno, pois resulta que ese señor agarraría, tiraría de tal e dirélle, mire, o gobierno del señor González nos pidió, el gobierno del señor Sánchez nos pidió esto e esto, porque senón a Delci non viña aquí facer o ridículo como veu, que viña con permiso, xa se soupo agora cos permisos que viña. Entón, a ver, para nós, eu sei que vostedes, Anxo, están nunha situación, digamos, complicada, porque vostede, que é unha persoa ilustrada, habría, seguro que coñece perfectamente a fábula do rei desnudo. Bueno, pois, ustedes con Sánchez podes interpretar o direito e o revés, pero é o rei desnudo, o rei vai desnudo, a ver quen lle di que vai desnudo. Bueno, pois moi ben, ustedes siguen facendo caso a Sánchez, agora este fin de semana hai un cónclave importante, o PSOE elegirá ali todos túos ao señor Sánchez, tamén teñen, nós imos a intermunicipal de Valladolid, ali sí que eu podo sentirme como pé na auga, que tamén irei, porque a intermunicipal deso non é que sepa moito, pero algunha cousa así. E o Bloque tamén ten o seu encontro aquí, e tamén lle dirán ali á señora Pontón que totus túos. Por lo tanto, cada un está contento, cada un pois pode estar contento porque non hai, cada un fala da feira según lle vai nela. Pero que é unha evidencia, o que é un axioma, é que
Venezuela está rexido por unha narcoditadura, cun analfabeto funcional, nin siquiera funcional, porque o analfabeto funcional é aquel que lê algo e non sabe interpretalo. É que este xa non sabe nin lelo. É un analfabeto que é unha vergonza que ese tipo poida ser presidente de algo. Non vale sin para ser presidente de non sei, de Zambia. Bueno, Zambia é bastante mellor, máis democrática que a Venezuela. Pero Venezuela está nos fastidiando os de la LIN. Está nos fastidiando os de la LIN. Ese é o que me preocupa. Por lo tanto, é unha moción de partido, sí, pero non é unha moción máis. Moitas gracias. No, presidente da Asociación de Veciños hai non moi listos, Votamos. No, eu digo o teu partido. No, digo o teu partido. Se dixen ti, eu dixo o teu partido. A ver, vamos a ver. Anxo, o teu partido está defendendo indirectamente a Maduro. Non o defende? Alemania defende a Maduro, Reino Unido defende a Maduro, Brasil defende a Maduro. Non. Que está dicindo isto? Hombre, Brasil a Maduro non vai demasiado en contra de Maduro, Que está querendo facer ver que non é? Brasil non defende a Maduro. A ver, eu estou... No, o que... A ver... A ver, Anxo, eu que estou facendo ver é que o PSOE non se pronuncia contra Maduro porque ten medo, ten culito. E como ten culito, ten medo que quiten papeles. A Unión Europea dixo que apoiaba ao novo presidente. E logo usted por que vota en contra? Da nosa moción. Pero non... Anxo, o PSOE, vostede ten que defender ese papel, pero vostede sabe que é infumable o papel do PSOE. E logo non é un tolo. E logo non é un tolo. Pero é que non é un tolo, non é un narcodictador. Bueno, pois a mí non. A mí non porque perjudica aos meus conveciños. Faltan aínda xente por votar. 18. Agora estamos todos, sí. Votos emitidos 19, votos a favor da moción 15, os do Partido Popular máis os de Compromiso, votos abstencións 2 do Bloque Nacionalista Galego, en contra 2 do Partido Socialista. Imos co punto 10, moción de compromiso relativa a diversos recoñecementos a Alfonso Daniel Rodríguez Castelao. Ten a palabra ti, Rafa Cuña, ten a palabra. Sí, primeiro decir en un segundo que antes estame dicindo que dixen Centro Kennedy e Centro Carter, que é o que fai estes informes de Venezuela. Ben, e segundo decir tamén que se falaba da fábula do rei desnudo, Felipe V, Felipe d'Anjou, quería que era unha rá e croaba en vez de gobernar. Estou vendo que en política iso está pasando moito de novo. Vale. Por desgracia. Bueno, pasemos ao serio. O pasado 15 de novembro, coincidendo cos 80 anos da fundación do Consello da Galiza no exilio, o Parlamento de Galicia acordou, por unanimidade, recoñecer a Alfonso Daniel Rodríguez Castelao como primeiro presidente do Consello da Galiza. De facto, primeiro presidente de Galicia. En un acto que debo decir, preguntei a algunha diputada, a algún diputado, que me sorprendeu a pouca trascendencia que tivo a nivel mediático, porque é un recoñecemento o que para moitos de nós é o pai da patria galega, pois un tanto descafeinado. Tamén escoitei declaracións do Conselleiro de Cultura dicindo que se iba a propoñer que o ano 25 fose o ano Castelao en Galicia, cuestión que eu apoio como non pode ser de outro xeito, e considero que dende concellos como o noso, que ás veces temos
pois facemos recoñecemento a persoas senlleiros de maior ou menor nivel, en eso non vou meter, pois creo que debería ser unha cousa común ao resto de concellos tamén, por suposto, comenzando polo noso, de facer un recoñecemento, sumarnos a isto que consensuou o Parlamento de Galicia en recoñecemento pois a figura, para min, política e social máis importante da nosa historia. Non? E para iso pois propoñemos unha serie de acordos que eu creo que son de fácil cumprimento e que creo que transversalmente podemos aquí todos aceptar, como é que o Concello de Lalín se sume de xeito oficial ao acordo do Parlamento de Galicia, xa aprobado no recoñecemento de Castelao como presidente de Galicia, ou de Galiza, que o Concello exprese o seu apoio á iniciativa da Xunta que falaba antes de propoñer o ano 2025 como ano Castelao, que o Museo de Liñares faga unha exposición sobre a figura do ilustre rianxeiro durante a celebración do seu ano. Eu creo que pode ser moi interesante pois non só para as persoas que están en idade de formación, senón para persoas de todas as idades, e que o propio Concello de Lalín organice pois faladoiros ou charlas nos colexios do noso Concello sobre a figura de Castelao, que insisto que eu penso que é a máis relevante da nosa historia para o maior coñecemento dende a súa perspectiva política, dende a súa perspectiva tamén social e, como non, da súa perspectiva literaria, incluso como artista, como dibuixante de viñetas, que eu creo que é moi coñecido por todos. E que, finalmente, isto é unha cuestión entendo que é a consensuar entre todos e que algunha vez xa se ten falado, creemos que en Lalín debería ter unha rúa dedicada a Castelao, unha rúa, enténdaseme ben, pois con maior solera da que ten, con máximo respecto a rúa que hai nestes momentos, pero unha rúa de maior solera pois para o persoaxe, non me cansarei de decirlo, o persoeiro máis importante da nosa historia, non? E que lle fagamos pois un busto tamén ali adicado a Castelao. Isto, como vedes, é unha moción que intenta, lóxicamente, ningún tipo de enfrontamento político, que vai un pouco na liña do que se debatiu no Parlamento galego. Manifesto a miña tristura de que non tivese moitísima máis importancia este acto que se fixo o día 15, moita máis trascendencia, porque non é un acto calquera, e, polo tanto, pois comino ao pleno a aprobar esta serie de puntos e que se ten algún grupo, algún punto que engadir, pois escoitámolos tamén con moitísimo gusto. Moitas gracias. Moitas gracias. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra Ariana. Como se vai falar de Castelao, como xa ben dixo o compañeiro Rafa, xa sí, hasta aí chegaba. Non é unha moción na que haxa que discutir nada, eu creo, basicamente porque os seus compañeros no Parlamento votaron a favor. E voulles ler un anaco do que dicía Castelao, para que o teñamos todos en conta, e por se en algún momento fai falta. Galiza padece aínda esta caste anacrónica de caciques, pero tamén é certo que a padece toda España. Tamén hai chinches en toda España e en algunhas rexións consideran as chinches como unha praga inevitable. Por algo dicía un ilustre profesor español que o caciquismo é unha institución de dereito natural. Os caciques nacen e medran en calquera clima do mundo, como os pelos da barba, e non hai máis que un remedio, afeitarse diariamente, é dicir, asearse. Certo, certísimo, que Galiza aínda non colleu a costume de afeitarse pola man e diariamente, pero afeitase bastante a miúdo. O que non se pode dubidar é que a maior parte das rexións españolas, xustamente onde mandan os centralistas, non se afeitan endexamais. Estas rexións deixan barba e deixana por señorío. Os caciques, igual que os raposos, son as personaxes máis divertidas da nosa literatura folclórica, pero algunhas veces os raposos convírtense en lobos. Entón é moi posible que morran cos tocos postos, esterricados nun camiño. Esta xustiza popular, tantas veces cumprida en Galiza e as campañas cidadáns que nós realizamos, deron a coñecer o caciquismo galego. Entón, os centralistas inflaron un tópico máis contra Galiza e, por un efeito de soberba incapaz, encobrida de cobardías, negáronse a estimar os anceos liberadores do noso pobo e finxiron asombro polo noso caciquismo. Pero xa é hora de dicir que os galegos non soportaríamos o caciquismo de outros povos españois, onde se venden os censos electorais enteiros ao mellor postor. O cacique auténtico, creado
polas injustizas da lei, nutrido con perniles e lacóns regalados, apenas merece a nosa preocupación. Pero hai unha chea de mandóns da política centralista que son 1000 veces piores e que non merecen o nome de caciques porque non viven a carón do pobo, nin representan a vontade da tribo, nin posúen os vezos e as virtudes da caste, nin teñen unha forza emanada do seu valimento personal. Que non se esqueza. O caciquismo galego deixará de existir cando se lexisle para Galiza e os labregos se sintan amparados pola lei, sen medo á xustiza e cando as súas terras sexan inembargables, como é o piano dos pianistas e o alcubillo dos abogados. Entón, ningún curial podería engoumar o ánimo dun labrego con este dito. Dicías que eras prove e tiñas unha vaca, Entón, os labregos... No. No PSOE, Mario ten a palabra. Mario López. Ben, pois, bos días outra vez. Sumámonos totalmente convencidos a esta homenaxe, a este recoñecemento. Son moitas as persoas que merecen recoñecementos, pero evidentemente Castelao ocupa un lugar de privilexio. Don Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, narrador, ensayista, dramaturgo, escritor, dibuixante, político, o pai do nacionalismo galego, sobran palabras para definilo, unha figura que tivo un papel transcendental na conformación da Galiza moderna, na vida política e cultural de España e da Galiza do exilio, do exterior, onde sigue sendo unha referencia ética e cultural en todos os lugares onde o seu percorrido deixou pegada. Apoiamos, como non, a proposta dos compañeiros de Compromiso e anunciamos o noso voto a favor, non podía ser de outra maneira, para que o Pazo de Liñares acolla unha exposición sobre a figura de Castelao, o ilustre Rianxeiro. Concordamos tamén que dentro dos colexios organicen charlas e, como non, que o Concello de Lalín valora dedicar unha rúa máis acorde á figura de Castelao. O recoñecemento por parte do Parlamento de Galiza, o primeiro presidente do Concello de Galiza, de dedicar o ano 2025, 75 aniversario do seu falecemento como ano Castelao, debe poñer en valor tamén o ano da lingua galega. Temos que poñernos as pilas, as administracións, xunta, diputacións, concellos. Temos que traballar. Estamos vendo, desgrazadamente, como o noso idioma está a perder falantes ou a non gañalos. Polo tanto, isto tamén debe servir para que entre todos e todos fagamos un esforzo e que a nosa lingua ocupe o lugar que lle corresponde. Isto sí que é un verdadeiro homenaxe a Castelao tamén, porque dende cada concello, dende cada rincón de Galiza, don Alfonso Daniel Rodríguez Castelao merece. Xa remato, se me permiten, cunha frase de Castelao, que di: se aínda somos galegos é por obra e graza do idioma. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias. Turno para Raquel. Raquel, por parte do Partido Popular. Raquel Lorenzo. Ben, bos días a todos e a todas. Estamos de acordo no que trae Compromiso por Lalín este pleno en relación á figura de Castelao, como decía o señor Cuíña, que nos dous primeiros puntos nace efectivamente dunha iniciativa do Parlamento de Galicia, respaldada por consenso por todas as formacións políticas e secundada tamén pola Consellería de Cultura, lembrando o 75 aniversario do pasamento dunha das figuras claves da historia de Galicia. Unha iniciativa que recoña a Castelao como o presidente primeiro de Galicia. Coincidimos tamén coa proposta de que o ano 2025, no que realmente se cumplen esos 75 anos do seu falecemento, e 80 dende que fora constituído o Consello de Galicia, pois se declare ano Castelao en Galicia e se respalde esa celebración. A raíz deste acordo unánime no Parlamento de Galicia, a Xunta recoñecerá no ano 2025 como ano Castelao, polo que entendemos que se van a programar multitude de actividades en torno á súa figura. Tentaremos, como facemos sempre, que algunhas desas actividades recalen en Lalín, como soe ocorrer con máis eventos que a Xunta programa en torno a estas figuras enlleiras. Vamos a negociar que tanto as charlas como algunhas das exposicións efectivamente poidan recalar en Lalín. No que se refire ao cambio de nome da Rúa Castelao,
creo que é un tema que se pode debater na Comisión do Rueiro, co que, aínda que hoxe imos apoiar esta moción, pois será un tema... Sí, será un tema que debería incluirse pois como parte das propostas cando se convoca esta comisión, vale? Entonces, nada, insistirlle que vamos a votar a favor desta proposta e sumámonos pois a esa iniciativa do Parlamento de Galicia e do Consellería de Cultura. Moitas gracias. Raquel, ten a palabra Rafael. Nada máis. Nada, agradecer a todos os grupos a altura de miras en esta ocasión que para unha formación que se considera galeguista é especialmente importante. Moitas gracias. Gracias, Rafael. Non cabe dúbida que todo o que lle fagamos a Castelao é pouco. Sobre o da exposición, habría que decir que é importante facela, pero temos que ter medios e materiales, porque non podemos fazer unha exposición así dedicada a Castelao que sea un churro. E iso significa que o mellor é, se a Xunta fai algunha, aproveitar que algunhas as cabeceiras de comarca que iramos podela acoller. Eu podo propoñer ao Conselleiro de Cultura, e eles van fazer algunha potente seguro e que nos poidera deixar que fora itinerante por distintas cabeceiras de comarca que o solicitemos, e nós temos un marco adecuado que é Liñares e que podíamos facer. Por certo, aproveito para recomendarvos que se vos acercades a Madrid vaiades ver a exposición do Reina Sofía Esperpento. É un canto a Galicia. Cúmplese 100 anos do Esperpento do Valle Inclán, polo tanto un galego capitaliza aquilo. É unha exposición. Eu tiña o tren moi tarde e funme hasta ali e quedei abraiado, de verdad que quedei abraiado, porque, ten 6 ou 7 comisarios. É unha exposición dun nivel que casi valía a pena fletar un autobús para que fora a corporación. Ali hai 4 laxeiros, 5 laxeiros, e hai tamén de Castelao, 2 de Castelao, e é un canto ao Esperpento que hoxe en día, 100 anos despois, é moi acaído, e sobre todo é un canto a Galicia, porque ali están a nivel internacional, a conexión que había naquelas de España co tema internacional pilotábano fundamentalmente galegos. Así que a exposición Esperpento valería para traerla referida tamén a Castelao, a unha parte grande da exposición da que hai en Madrid. Así que, a ver o que damos feito. Aquí xa temos falado algunha vez, en concreto Rafael máis eu, de a calle que ten non é unha calle como moi digna, porque no seu momento deron o que había, pero é unha calle como secundaria que non se alarme ninguén, me refiero a unha calle pequena, unha calle que non luce, non hai ali grande actividade. Entón, hai que mirar de cambiala, eu estou de acordo a ver como podemos facer, porque cambiar as calles tamén ten o seu problema, porque pos unha calle nova non hai problema, pero cando cambias unha, despois cal é a Castelao Bella, a Castelao Nova, é un lío, pero podémoslo falar, porque a min gustaríame que Castelao tuvera a calle D, por exemplo, a D agora chamase Ferrín, pero é mellor poñer a Ferrín para ali e poñemos a Castelao para a calle D. Falámolo e vémolo, porque a min gustaríame que Castelao, aínda que nos dera algún problema burocrático, gustaríame que tuvera unha calle en Lalín digna, moito máis digna. Non é que esa sea indigna, pero é pequeniña. Vale. Vos digna, digo ben, rectifico, efectivamente, unha máis. Mirámoslo, estudiámoslo, que hai posibilidades, estamos de acordo, e todo o que se faga por Castelao é pouco. Vamos a votala. Votación. Vale. Fáltame 2. Paco. Reconxo. Non é que... Eu para min que lle dei, pero... Votos emitidos 19, a favor os 19, apróbese por unanimidade. Noraboa. Vamos co moción número 11, perdón, co punto 11, moción do Grupo Municipal Socialista para solicitar a Consellería de Educación e Ciencia e Universidades a formación profesional que asuma a xestión do CEMUS profesional de Lalín. Defendo ti. Ten a palabra Anxo Álvarez.
Moitas gracias. Bueno, vou a ser breve porque parte do contido desta moción xa o coñecedes case todos e todas. Nós temos unha moción para solicitar á Consellería de Educación que asuma a xestión do Conservatorio Profesional de Lalín. Tamén pedimos nesta moción modificar o artigo 4º dos estatutos do Padroado Cultural para crear unha vogalía e dar voz nesa institución a un representante do Conservatorio. Non é a primeira vez, como digo, que dentro do Concello de Lalín se solicita á Xunta que se faga a cargo da xestión do Conservatorio, xa se fixo en 2 ocasións, pero en ninguna desas ocasións a Xunta se dignou a responder, e por iso traemos aquí hoxe este debate e volverémoslo a traer as veces que sexa necesario. Para poñer en contexto este asunto hai que recalcar que o Conservatorio de Lalín é unha institución educativa que conta con máis de 150 alumnos e que ofrece unha ensinanza regrada e, polo tanto, é unha competencia impropia que asume o Concello de Lalín e que correspondería asumir en exclusiva a Xunta de Galicia. En 2025, a actividade do Conservatorio vai supoñer un desembolso de preto de 700.000 euros a este Concello, e a única vía de obtención de ingresos son as taxas pola prestación dos servizos educativos, que supoñen en torno ao 10% do orzamento anual. Nós temos claro que o Conservatorio é innegociable, é fundamental para a Lalín, prestixa a Lalín, é un dos activos máis importantes que temos neste Concello e en toda a comarca do Deza, e nos pensamos que a súa viabilidade ten que estar garantizada fora de toda dúbida. Por iso entendemos que en algún momento a Xunta de Galicia terá que deixar de facer oídos xordos a esta petición. En todo caso, mentras a Xunta non asuma a xestión do Conservatorio, nós o que pedimos nesta moción é que, polo menos, tanto a Xunta de Galicia como a Diputación de Pontevedra se comprometan a cofinanciar o seu custo. E, por último, nos entendemos que se o Padroado Cultural de Lalín controla e xestiona o Conservatorio Profesional, se en todas as reunións do Padroado Cultural se fala do Conservatorio, a maior parte do orzamento do Padroado dedícase ao Conservatorio, parece lóxico, parece razoable que se faga esa pequena modificación dos estatutos e que poida haber unha persona, un representante da institución que poida trasladar de primeira man cales son as necesidades do Conservatorio. Moitas gracias. Gracias a ti. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Ariana, ten a palabra. Vamos a ver, temos 23 conservatorios no país nos que as competencias son exercidas polos concellos nos que están situados, a pesar de que teñen alumnado propio e alumnado de outros concellos. Algúns non limítrofes, simplemente derivado de que hai unha falla de plazas para instrumentos que o alumnado escolle, e o que non parece apropiado é que un concello asuma a etapa formativa de alumnado que non reside nese municipio. Son conservatorios de ensinanzas especiais no ámbito da música, no ámbito musical, que dependen da Consellería de Educación, por ser titulacións oficiais regradas no grao profesional. Entón, nestes conservatorios, a Xunta o que está facendo é aforrar de atendelos, cargando nos concellos como ao noso, estaredes de acordo, custos de mantemento, dotacións, recursos, materiais, custos de persoal docente e non docente que pagamos nós. Entón, non é moi normal que se faga cargo un concello de todas estas cargas económicas e a maiores isto prexudica, no noso caso, o alumnado que asiste ao Conservatorio Municipal de Lalín, porque eu estive vendo as taxas de matriculación e de continuación de estudos de conservatorios de cidades nos que a competencia está asumida pola Xunta de Galicia, pola Consellería de Educación, e compareinos cos prezos, coas taxas de Lalín, eu vou facer un resumo de 2 ou 3 datos. No grau elemental, por exemplo, en Lugo e en Santiago, a matriculación son 172 euros, en Lalín 316, se esos prezos están actualizados.
Na continuación de estudos, Lugo e Santiago, 158, Lalín, 348. Eu falo de datos que saquei da páxina do propio Concello. Logo, o grau profesional, igual, Lugo e Santiago, 267, podría falar de Vigo ou de calquera outra cidade. En Lalín, 127, pero por materia. Eu non sei se sabedes cantas materias hai para cada curso, pero eu estive revisando o caso é que os alumnos dos conservatorios xestionados a nivel municipal pois pagan nalgúns casos 4 veces máis que os xestionados pola Consellería de Educación. Eu penso que cargamos cun gran número de competencias impropias, non precisamos outra. Penso que o beneficioso para todos e todas, alumnado, familias e concellos, será chegar aquí a un consenso e logo que despois ese consenso chegue á Xunta de Galiza e o noso veciño Román Rodríguez, conselleiro de Educación, lle dea para diante e non actúe pois en contra dos intereses dos veciños, veciñas de Lalín e das familias e do seu propio concello. Nada máis. Gracias, Ariana. Ten a palabra Iria Fernández. Sí, xa está. Ben, bos días a todos e a todos. Non é só o casi 1 millón de euros que lle supón o Concello, senón os gastos que son sufragados por cada familia a hora de pagar as tasas de matriculación e as asignaturas, xa que en Lalín son máis caras que noutros conservatorios como veñen sendo de Santiago, da Estrada e demais, como ben acaba de dicir a Ariadna, porque non é unha diferencia de 20 ou 30 euros, e que estamos falando de diferencias de entre 300 e 500 euros. Que para unha familia de aquí de Lalín cun sueldo normal supoñe un gasto demasiado elevado. Estamos a favor de reclamarlle á Xunta de Galicia que asuma a xestión do Conservatorio Profesional de Música de Lalín e que se faga cargo do seu custe e mantemento. O Concello pode chegar a ter problemas legales como un técnico revise isto, porque cando estivo de interventora Marta Oviedo, díxose que había que pechar o conservatorio porque é unha competencia impropia. E Rafa, en varias ocasións, chegou a dicir que se isto pasaba, que el dimitía. Entón, pedimoslle á Xunta que asuma a súa xestión e por iso imos votar a favor. Nada máis. Moitas grazas. Ben, isto vou non defender eu porque, Anxo, a verdade é que por parte do Partido Socialista pudestes traballar un pouquinho máis a moción. Só tiñades que haberme escoitado a min durante 20 anos. E, polo menos, só tiñades que haber escoitadome a min durante 20 anos o que dixen sobre o conservatorio. Desde o minuto 1 estou loitando eu por eso. E voulle dicir unha cousa. Podo presumir e presumo de que son o alcalde que máis loitou por eso de todo Galicia. E teríame de dicir que de toda España. Pero non polo de Lalín, por todos. E iso é de xustiza. Outra cousa é que vostedes non nos reconozcan nin a sal, nin o pan, nin a sal. Mire, vostedes traen aquí unha moción que é unha copia burda dunha que levamos nós en outubro de 2005. Nos vamos varias mocións. Nós igual temos 3 ou 4 mocións, o PSOE ten outras 2 ou 3, non sei se o Bloque ten algunha que non o sei, pero nós temos polo menos 4 ou 5 mocións e a parte das mocións que temos o labor que eu creo que eu fixen como alcalde porque sempre protestei contra eso. Entón, polo menos, cando faga unha moción que nós imos ya apoiar porque estamos de acordo en que asuma a Xunta ao Conservatorio, pedimos apoiar, pero polo menos eu que lle pido é que traballe un pouco máis, é que non nos copien a nosa do ano 2005. Mire, cópiana, pero encima desmellórana. Nos puñamos no punto 1, solicitar a Consellería de Educación e Educación Universitaria que asuma a titularidade do Conservatorio Profesional de Grado Medio de Lalín, que a maior brevedade. Punto 1. Punto 2. Solicitar a Xunta de Galicia que, mentre non faga efectivo o anterior punto, amplíe a cuantía das axudas por o Conservatorio de Titularidade Municipal de todo Galicia, co fin de costear a diferencia existente entre os centros autonómicos dependentes dos concellos. E logo puñamos o terceiro punto, demandar da Consellería de Educación e o de Ordenación Universitaria que, mentre non asuma a titularidade do Conservatorio, asina un convenio de colaboración co Patronato Cultural de Lalín semellante aos suscritos cos centros de ensino concertados. Ese é o que pedíamos, que funcionara como un centro concertado. E vos cambiades o punto 4 ou o punto 3 polo artigo número 4 dos estatutos. Home, é un pouquiño de rigor. Eu só vos pido que, polo menos, que cando traballedes unha moción, que vaiades á hemeroteca, non é tan difícil. É que vexades, polo menos, que non fagades lo ridículo propoñendo o que nos propuñamos de menor cuantía.
Porque, mire, é totalmente mentira o que decía Alba, polo que me comentou Abelino, nun vídeo, que decía que a Xunta non daba nada. Eu non sei se vostedes saben se a Xunta non dá nada, eso é mentira, dá pouco, pero que non dá nada, como decía lá no vídeo, mentía descaradamente. É unha mentira absurda. A Xunta de Galicia dounos no ano deste ano pois 57.900 euros, 58.000 euros. E nos presupostos do ano que ven da Xunta, tócanos a Lalín 96.276 euros. É dicir, casi nos dá 100.000 euros. Home, eu considero que non é suficiente, pero é mentira. A concelleira ten que documentarse un pouco máis, porque iso é público, ten que documentarse antes de abrir a boca, nese sentido, porque como pode asegurar con total contundencia que non dá nada a Xunta cando está en papeles? Ou é que non o sabe? Mire, no ano 24 puxeron 900, no ano que estamos, puxo a Xunta 978.000 euros para os conservatorios como o noso. E no ano que ven pon 1.678.000 euros. Algo é algo, casi duplicou a cantidade. É insuficiente? Sí, pero duplicou a cantidade. Oye, polo menos son 100.000 euros. Claro, a min gustaríame que fora polo menos unha cuarta parte, pero algo é algo. En todo caso, nós imos lle votar a favor, pero mire, hasta con mocións que fixeron vostedes, o cuatripartito, no 29 do 7 do 18, pois era máis completa que esta. E vostedes estaban no goberno. Era máis completa a moción que presentastes como grupo de goberno que a que fai agora vostede. E logo presentaron unha o 27 do 12 do ano 19, que tamén é como esta, pero menos inflada, aínda menos cargada de bombo. Oye, cando se fai unha moción que é a reiteración dunha moción, a última debe ser a que teña máis bombo, digo eu. Debería ser así, pero eu creo que o que redactou a moción non mirou moito na hemeroteca. En todo caso, Anxo, nós imos votar a favor, porque nós o que queremos é que o conservatorio, que eu sei que é difícil, pero se algún día se consigue, eu vou ter a miña parte de responsabilidade, porque asegurolle que non hai vez que eu non o diga. A última vez, na reunión cando me recibeu o presidente da Xunta, despois de falar con todos os conselleiros, tuve unha reunión co presidente da Xunta, e unha das cousas que yo comentei, claro, que me dixo que era moi difícil, porque é moi difícil, porque son moitos millóns de euros, foi esa. Así que, cando se consiga, que algún día conseguirase por xustiza, porque por xustiza ten que conseguirse, eu terei parte de culpa de que eso se faga así, porque se algo levo loitado é por eso. De feito, e remato, Anxo, contelles, creo que unha anécdota aos portavoces, creo que era Alba. No ano 2005, eu tiña palabrado co goberno galego que os conservatorios de máis nivel de Galicia, de grado medio, Pontareas, Lalín e Villalba, que pasaran a ser oficiales da Xunta. E Fraga xa mo había comprado. Díxome que sí. E quen tumbou eso foi Orza, o conselleiro naquel momento de Don Manuel. Por tanto, non pudo ser. Pero Fraga xa había aceptado que 3 conservatorios de grado medio pasaran a ser titularidade da Xunta, porque consideraba que eran... A ver, hai moitos conservatorios de grado medio, pero non é o mesmo noso co outros. Por qué? Porque non é por rimar llas coa nosa sardiña. Moitos profesores de Ourense e de Santiago foron formados aquí, dos conservatorios oficiales, foron formados en Lalín, que se non houbera o conservatorio de Lalín non estarían dando clase aí. Por lo tanto, nós exportamos moitos músicos. Entón, non é o mesmo conservatorio de Lalín de grado medio co conservatorio de grado medio de Cuspedriños de riba ou Cuspedriños de baixo. Non é o mesmo. Nós estamos dentro dese conservatorio de grado medio nun nivel moi alto. E é unha pena que estamos sufragando nós todos. Eso é todo non, casi todo, porque só hai as matrículas e o que nos dá a Xunta. Así que estamos de acordo, Anxo, pero eu creo que sabe vostede que a Deus o que é de Deus e a César o que é do César. Eu levo loitado por isto moito, por tanto non me queiran meter un dedo nun ollo con este tema, porque van afiados. E xa lle digo, cando presente unha nova iniciativa, que é normal en política, poñanlle máis bombo, máis cargado de bombo, había que pedir moito máis. Isto que piden ustedes aquí é unha miseria. Isto non é casi nada. Ben, moitas gracias. Remata, Anxo. Fun correcto, Fun correcto. A ver, nós non somos moito desto de espectáculos e de fogos artificiais nós somos máis de facer cousas que de presumir desta historia, pero bueno, a cada un o seu, non?
eu agradezo a todos os grupos pois estar de acordo e, mire, tamén lle recollo o guante. As mocións hai nas que preparar mellor, pero tamén lle digo, antes de dar consellos, primeiro ten que ver ten que estar moi seguro do que fai, non para darlle consellos aos demais. Eu creo que hai unha diferencia nas mocións presentadas que é fundamental. O que pasa é que vostedes igual non a valoran moito porque ten que ver coa participación democrática, que é, efectivamente, ese terceiro punto, onde vostedes veñen aquí todos os meses, fan unha reunión do padroado, falan do conservatorio largo e tendido, isto vai ben, isto vai mal, pero non lle preguntan a ninguén do conservatorio, non hai ningún representante. Ese problema que pasa no padroado cultural, pasa tamén co comercio e pasa con 50.000 cousas en la LIN. Vostedes non escoitan a xente que fai as cousas. Ese é o problema fundamental. Entón, para nós é un cambio importantísimo e, de verdade, celebramos que o acepten e celebramos que poida haber unha persoa do conservatorio aquí pois transmitindo as inquedanzas e as necesidades que teña esa institución. Nada máis. Moitas grazas a todos. Moitas gracias. Por favor, non lle esqueza dicir a Alba que a Xunta pon 100.000 euros, vale? Tío, seguro que o ve. Seguro que ve o pleno. Entón, o vídeo ese que fixo, que me dixo, Abelina, era un vídeo, non? Correximos. Sei que fixo un vídeo dicindo que non puñía nada, nin un can. Así que, polo menos, a Dios o que de Dios. Vamos co punto 11. Perdón, vamos a votalo. Votamos. Concho. Perfecto. Vamos a votar. Votamos. Votos emitidos 18, a favor os 18, non ningún, non cero e abstencións cero. Apróbase por unanimidade. Vamos co punto seguinte, que é a moción do BNG relativa á dotación de máis efectivos da Garda Civil e Policía Local. Ten a palabra Paco Vilariño. Ben, presuntas violacións, intentos de violación, acoso, roubos, ameazas, tráfico de drogas, tráfico de persoas, venta de nenas menores, explotación laboral, extorsión, palizas, prazas e rúas que a xente moza ten prohibido pisar e un longo etcétera. Resumindo, unha situación pura de mafia. E concretando la LIN a 29 de novembro de 2024. Ben, isto é a moción que nos hoxe aquí traemos, que queremos que sexa o máis sincera o debate, pero tamén firmes como levamos facendo con este tema desde o principio. Nos, como dixemos, e aínda tivemos que aturar algunha posición das bancadas de frente dicindo que non era certo, falamos xa desde hai meses de que en la LIN hai dinámicas mafiosas e, desde logo, dinámicas mafiosas con nomes e apelidos que non responden, ni moito menos, a etiquetas de nacionalidade ou religión, sino que, desde logo, é unha minoría que oprime o conxunto da maioría, especialmente, seguramente, a comunidade que pertence. Nos non só denunciamos isto desde hai meses, non só denunciamos, senón que o que traemos hoxe aquí é outra proposta precisamente para exixir solucións nos distintos ámbitos competenciais que queremos que se deba abordar, non? E, sobre todo, baixo unha premisa que entendemos que non podemos permitir que esta situación quede impune e que esta situación de medo, esta situación onde, desde logo, cambia para mal e enche de inseguridade a vida dos nosos veciños e veciñas, pois poda seguir empeorando como, desde logo, acreditamos, por desgraza, que así é. E por eso pedimos nesta moción pois 4 puntos concretos, fundamentais, na equipación de máis medios, de máis axentes, tanto no que se trata da Policía Local como da Garda Civil,
Respecto á policía local, creo, e tamén por iso falamos de que queremos dar un debate sincero, entendemos que isto, xa temos denunciado que temos un plantel da policía local de só 10 axentes, que a realidade é que só temos policía local as noites do venres e do sábado, e, polo tanto, incluso algunha mañá e algunha tarde tamén carecemos dela. Entendemos que isto é un tema que se lle escapa e que, obviamente, non é competencial da policía local, mas entendemos que é urxente reforzar este corpo local para precisamente que esta sensación de desprotección absoluta e de estar abandonados desapareza en parte con esta solución. Por iso, hai anunciado que se van sacar en base á oferta de emprego do ano presente 3 prazas. Nos o que pedimos, e efectivamente aí non o discutimos, pola taxa de reposición non se poden sacar máis, por iso pedimos que de xeito inmediato que se saquen estas 3 e tamén de xeito inmediato no momento que iso sexa viable que se volvan sacar como mínimo outras 3, porque non podemos esquecer que en ano e medio 2 policías locais van estar xubilados, polo tanto mermaríase outra vez máis e volveríamos a ter un serio problema. E eu aquí quero actuar co máximo respeto porque creo e centrar o debate. Nos entendemos que temos un problema na LIN que ten que actuar obviamente a Garda Civil pola seriedade do problema e, desde logo, pola temática do mesmo. E eu amoso o máximo respeto polo subdelegado do Goberno, o que, ademais, públicamente non me doi en prendas a agradecerlle a súa disposición a ter a reunión cos voceiros, pero que, en todo caso, como digo isto, tamén digo abertamente o seguinte, Nós non imos permitir que se siga desmantelando o posto principal de la LIN, co que iso conleva. Non imos permitir que o subdelegado minta en compromisos que adquire nunha xunta de seguridade que nós xa valoramos como un compromiso moi cativo, porque aqueles 3 vacantes de axentes, por un ano que depois marchaban, non nos valían absolutamente de nada, Entendemos que o que necesitamos son axentes na área de prevención, estamos falando de 13, 14 efectivos actuais, unha área de prevención que, para entendernos, é a que patrulla, e onde necesitaríamos un mínimo de 20. Claro, cando o subdelegado anuncia que vai reforzar, a sorpresa, como o BNG denuncia, cando vimos no boletín da Garda Civil que para a LIN hai 0 vacantes, por tanto, 0 axentes máis que van vir. Vemos como estamos nunha comarca conformada por 6 concellos, cunha poboación de aproximadamente 40.000 habitantes e que supera os 1.000 km². Ben, pois para todo iso, para todos esos concellos de extensión, temos de noite só unha patrulla da Garda Civil. Desde logo, é máis que evidente que os tempos de resposta son ridículos, son inaceptables, incluso con situacións que para cadrar esa patrulla pois teñen que vir de distintos postos, por exemplo, un de la LIN e outro de outro concello. Ou situacións indignantes como é o posto de Silleda que teña que estar reforzando o posto da Estrada, mermando incluso máis os efectivos. Para nós temos unha preocupación grande. Vemos que tamén o problema desta mafiada radica, como dixemos, no empadronamento. E depois prometo ser, se nos permite, máis... Xa tuveches 2 minutos. Sí, sei, non agradezo. Radica, como temos denunciado, no empadronamento. Eu vi onte unha noticia que di o seguinte: empadrón a máis de 130 persoas en casas en Canarias sin permisos dos seus donos. E, obviamente, a Policía Nacional desarticula unha trama dedicada á falsidade documental favorecendo a migración ilegal e delitos contra a seguridade social. Eu, esta noticia, non me extrañaría en absoluto que calquer día abrir a portada falando de la LIN.
Porque, se facemos unha reflexión seria, alguén pensa que vivimos na milla de ouro para que se concentre no noso concello tal cantidade de poboación en concreto? Non. Estamos vendo como aquí incluso hai empadroados que nin tan siquiera saben onde queda Lalín no mapa. Por lo tanto, temos un serio problema que temos que loitar contra iso. Por lo tanto, nos pedimos, e digo por ir rematando, que para rematar con isto temos que actuar, temos que ser sinceros, valientes, e nós, desde logo, non imos cesar nos esforzos, e por iso creo que as que teñen as competencias, as administracións coas competencias para loitar contra estas situacións que temos que desterrar do noso concello, pois teñen que poñer todo e non, desde logo, deixarnos desprotegidos, non? A cidadanía. E por iso, pedimos, obviamente, que se dote de máis medios, de máis axentes, e tamén pedimos que a reunión que solicitamos aos voceiros e que o subdelegado aceptou para o mes de, eu creo que era o 9 de xaneiro, que se adiante, entendemos que a situación é intolerable, que se adiante e que, ademais, se celebre en Lalín. Eu creo que era moi importante, estamos en contra que se basee en cifras, o problema que hai en Lalín non se basea en cifras. Eu estou farto, de verdade, o digo, de que para decir que non hai un problema en Lalín... Tes unha segunda intervención aínda, Paco. Sí, vale. Gracias. Ten razón. O 9 a mañá, me parece, non sei, teño na xente. Sí, eu creo que era o 9. Por parte do PSOE, quen fala? Anxo, tes a palabra. Bueno, a ver, eu a verdade é que entendía a moción de outra maneira. Eu pensaba que versaba máis sobre dotar de máis recursos e máis personal a Policía Municipal e a Garda Civil, que entendo que ten que ver cun modelo de seguridade a medio e longo plazo ou o que sexa. Referirse a un problema concreto, posiblemente con nome e apelidos, a mí parece moi oportuno tamén falar de eso e tal, pero creo que son dous cousas que, na miña opinión, habería que valorar de maneira diferente e con bastante prudencia. Nós somos conscientes de que en Lalín, posiblemente en Madrid tamén, de que en Lalín está medrando a preocupación pola seguridade e hai unha realidade incontestable. Si en 2010 tiñamos un corpo de policía municipal formado por 17 axentes, máis 2 auxiliares que se contrataban en verán, hoxe o que temos son 10 policías municipais que non chegan a cubrir os turnos de noite e en ocasións os turnos de tarde. É un recorte brutal precisamente no corpo que se circunscribe o ámbito urbano. E isto é relevante, porque é precisamente aí onde aumenta a criminalidade neste concello. Moitas veces escoitamos o delegado de goberno ou mesmo o alcalde, dicir, temos unha taxa de criminalidade baixa. Sí, porque se calcula para todo o concello e toda a extensión. A min non, Anxo, a min non. Si a calculamos... Escoiterei o subdelegado do goberno, eu nunca dixen eso. A vostede tamén, e podo buscalo na hemeroteca que seguro que aparece. Bueno, hai moi pouquiño, decía, creo que na radio. Creo que a semana pasada o dixo na radio, efectivamente. É aí onde o dixo. Entón, non é o mismo a taxa de criminalidade no casco urbano que a taxa de criminalidade en Zobra. Eu creo que isto é fácil de entender. Nos apoiamos que se soliciten máis recursos para Lalín. Pensamos que son necesarios. Pero tamén entendemos que ten que haber un responsable claro desta situación. Ahora vanos decir que a taxa de reposición, que isto e lo outro e tal, pero o problema é que non hai un modelo de seguridade. Non hai un plan. Canta policía ten que haber, por qué e cando se vai a lograr ese obxectivo. Eso non existe. Hai un abandono dun servicio público, é o que hai. E despois, en segundo lugar, o debate de seguridade, o debate sobre seguridade, que é moi interesante, eu creo que hai que ampliálo bastante. O sea, non é unha cousa que se solucione simplemente poñendo o foco na Policía Municipal e na Garda Civil. Hai que poñer o foco na prevención, nas políticas de integración, nas políticas de cohesión social. Que iniciativas ten o Goberno de Lalín neste sentido? Os problemas veñen fundamentalmente por aí.
E máis problemas van vir no futuro como non atendamos estas cuestións. E hai precedentes, o sea, non nos pode coller de sorpresa. Non se poden recortar axudas ao deporte, porque o deporte é unha ferramenta de integración social de primeiro nivel. Hai que traballar cos clubes deportivos neste asunto, apoiar as asociacións que loitan contra a exclusión social, non recurtarlle recursos, hai que ofrecer alternativas á xuventude, hai que investir en cultura, porque é moito máis eficaz invertir en prevención que invertir en represión ou en sanción. Por tanto, nos vamos a apoiar a moción do BNG, porque pode supoñer unha mellora para a LIN, contar con máis recursos, pero tamén queremos deixar claro que pensamos que é necesario afrontar este debate dun xeito moito máis amplio. Nada máis. Moitas gracias. Turno para compromiso. Rafael, ten a palabra. Moitas gracias. Eu creo que é de xustiza cos meus compañeros do goberno anterior lembrar que en este Concello, habendo en servizo 16 policías municipais, xubiláronse 2, non se repuxeron por cuestións técnicas, que ahora despois falarei, e díxosenos que era porque non sabíamos xestionar. Claro, estamos en 10. Non sei se os argumentos valen os mesmos ou aplicamos a mesma regla de 3 cando temos 10 que cando quedaban en 14, 15. Parece que non. Pero, bueno, eu creo que debemos decirlle á veciñanza a realidade, que estamos todos aquí dicindo a nosa realidade, e evidentemente eso non o vou discutir. Eu estive preguntando, técnicamente é prácticamente imposible que o ano 25 haxa 3 guardias máis aquí, ainda teñen que ir á academia, formarse. Técnicamente é prácticamente imposible o que se me traslada a min, polo tanto, o ano 25 pois seguiremos con 10 guardias máis, e a posibilidade de que un deles a final de ano pois xa tamén se xubile, non? Entón estamos en unha situación complexa. En canto que coñecido como coloquialmente como cuartel, pois é evidente que cada vez ten menos medios. Os propios guardias transmiten esta situación e de que non poden chegar a todo o que lles gustaría. Eu creo que, hombre, non sei se a reunión que temos o día 9 co delegado do Goberno vai a ser o santo grial das decisións políticas e das solucións políticas a este tema. Non son eu moi optimista ao respecto, porque xa teño algo de callo en este tipo de cuestións, pero, dende logo, hai que visualizar de que en LALIN fai falta as dúas cousas, a dotación da Policía Local, máis, e tamén, lóxicamente, na compañía de LALIN, que haxa máis medios, máis guardias civiles, e que vivan en condicións máis dignas aínda en ese cuartel do que están vivindo algunhas familias durante demasiados anos. Xa dende a época, se falaba desto dende a época de Arsenio Fernández de Mesa e anteriores, que eu creo que o edificio mellor non está nas mellores condicións para ter, non vou dicir unha vida digna é evidente, pero que podía ser moitísimo mellor. Eu concordo co voceiro do Partido Socialista, con Anxo, en que pódese mirar dun xeito máis amplo a cuestión da seguridade en LALIN. Non é un tema menor, é un tema que ten preocupado polo menos a unha parte importante da poboación. É certo que cando vas polo paseo do Pontiñas, pois as mulleres a veces pasan situacións que non son agradables e que son absolutamente denunciables, e que polas noites pois está vendo entradas en algúns negocios e sensación. Unha relativa sensación, quero dicir relativa, sensación de seguridade, pero tamén me consta que as forzas de seguridade do Estado, forzas e corpos de seguridade do Estado, están traballando para solucionar esta situación, e eu quero transmitirlles o modesto apoio deste grupo, o modesto apoio deste voceiro ao seu traballo. Sempre digo que serei o máximo defensor da Policía Local, porque fun o xefe deles, sei como funcionan, sei as condicións que teñen, e sei que fan o máximo esforzo para intentar chegar a donde non sempre se dá chegado, e, polo tanto, recoñeceres o seu traballo, non sempre recoñecido pola veciñanza, debo decir, e o mesmo coa Guardia Civil. Moitas gracias. Gracias, Rafa. Ten a palabra o concelleiro de Seguridade Cidadán, Pablo Areán. Sí.
Bos días a todos. Vou tratar de ser claro nestas cuestións que afectan a seguridade dos veciños de Lalín. Punto primeiro. As competencias en materia de seguridade cidadá tenas a Garda Civil. As competencias da Policía Local en seguridade cidadá son só de colaboración e cooperación coas forzas de seguridade con competencias na materia. Punto segundo. En toda Galicia debía haber 5.482 axentes da Garda Civil, pero só hai 4.482. É dicir, en Galicia hai 1.000 gardas civis menos dos que debería haber. Sánchez aposta polos recortes en servizos e en atención á cidadanía, recortes en seguridade cidadá. A escasez de persoal na plantilla da Garda Civil é un problema de toda Galicia, por suposto tamén de Lalín. Na última xunta local de seguridade, a subdelegación de goberno indicounos que iban chegar a Lalín 3 novos axentes en prácticas e este ano anuncianos que solamente chegará un, o que é completamente inasumible e insuficiente, por suposto. Punto terceiro. O mesmo problema de falta de persoal teno a Policía Local de todos os concellos, non só de Galicia, senón toda España, porque os criterios son os mesmos. E o problema chámase taxa de reposición. O Goberno anunciou máis dunha ocasión que ia retirar esta taxa, pero aí segue. A taxa de reposición que tamén sufriron, por suposto, vostedes na súa época, provocou que a plantilla se reducira hasta os niveis actuais. Actualmente contamos, como ben dixeron, 10 axentes, máis un añadido. Estamos tramitando xa a contratación dos 3 novos, que son o máximo que nos permite contratar a taxa de reposición. E poñamos como nos poñamos e demos as voltas que lle demos, eso é o que hai. Só podemos contratar 3 novos, nin 3, nin 5, nin 25. Na RPT do 2009 ou do 2010 había contempladas 21 plazas. Na nova RPT, na que temos aprobada inicialmente, aínda incrementamos moito máis este número de plazas. Isto amosa é un sinal do noso interese polo reforzo da Policía Local. O recomendado pola FEM para o noso Concello sería en torno aos 30 axentes, segundo a Unión Europea, 20. E o que nós queremos é poder cubrir todas as plazas que temos indicadas na RPT e como mínimo as recomendadas ben pola FEM ou ben pola Unión Europea para poder garantizar un servizo correcto e adecuado durante as 24 horas do día. Pero mentres teñamos esa taxa en vigor nestas condicións é completamente imposible. Estamos de pés e mans atadas. A cantidade de axentes débese a xubilacións, a excedencias, a comisión de servicios, etc. Non son cousas que nos elixamos, son causas de forza maior e completamente xustificadas. E según van quedando esas plazas libres, nos imos sacando as novas plazas cumprindo a taxa de reposición para cubrilas. É o que vai a suceder agora. Estamos xa tramitando eso, xa se presentou a documentación e estamos a espera, efectivamente, despois terán que pasar o examen e terán uns plazos que suelen ser bastante longos, pero é o sistema que temos, non temos moito máis onde escoller. Entón, votaremos a favor, señores do BNG, pero recórdolles que son vostedes os que están dándolle o apoio en Madrid a un goberno que está preocupado por case todo menos polas cousas que lle importan aos veciños do país. E aproveito, decía o señor presidente Pedro Sánchez, decía, si queren ayuda que la pidan. Pois, señor presidente, queremos axuda. O que queremos saber é cando vai chegar. Recomendámosles que non veñan pola carretera de Lugo, porque o mellor pincha unha roda nun dos buratos que ten. É moito mellor que veñan pola autopista e así xa lle van botando un ollo á rebaixa da peaxe. Moitas grazas. Moitas gracias. Turno para Paco Vilariño. Paco Vilariño ten a palabra. ¿Cómo? No te entiendo. Todo. Ben, cantos minutos queres para non andar zarramanchando no chisme? No, exacto. No,
vamos a ver, a cuestión é a seguinte. Pablo, son unha corrección na tua intervención. Dixeches que viña un axente para tráfico, non para a plantilla de tráfico que sai nas vacantes novas. Por lo tanto, do que estamos falando non digo que tamén lle fará falta, non digo que non, pero que en todo caso nos estamos situando tamén en efectivos de patrulla. Eu xe algo non tolero neste debate a demagoxia. E que sempre me deu na miña vida auténtico noxo xogar con demagoxia nestes temas. Eu, a integración é cadou por feita. Non teño complexos ningúns e moitísimo menos o BNG. Pero que estamos falando, e desde logo non lle aturo a ninguén leccións demagóxicas deste tema. O problema que estamos falando na LIN son de cuestións moi graves que desde logo o que estamos nos propoñendo aquí é actuar sobre elas. O resto, desde logo, é unha vía de normalidade absoluta con nosa comunidade estranxeira. Faltaría máis. Por iso digo que é moi doado a demagoxia, a equidistancia e, sobre todo, a despreocupación sobre o tema. E nós, desde logo, non nos escondemos nesta cuestión. E por iso digo que a min me aborrece, pero me aborrece, de verdad, que se fale deste tema en termos de quedar guai. Claro, somos guais e vamos tal. Non, é que temos un problema moi serio. E como temos un problema moi serio con nomes e apelidos, hai que actuar. Claro, e outro xa se dá por feito, claro. Igual yo tens que explicar a outros, a nós non. E a cuestión é a seguinte, que eu aborrezo neste debate, eu digo abertamente, o tema da taxa. Porque, se as que estamos aquí realmente sentimos o que estamos debatindo, ou este é un problema que está inventando o BNG. Entón, eu, con todos os respetos, que ademais, insisto, é unha persoa que ten o mellor pensamento da miña persoa. Digo, eu sou delegado do goberno, cando me defenden base a eso, que me saca de quicio, e efectivamente, non vai ser o santo grial, claro que non, pero polo menos o que estou convencido que poñer en riba da mesa este problema e non mirar para outro lado e ser cómplices, non o estou dicindo, vai facer que se actúe, porque estou convencido que moitas veces a única forma de que se actúe, e a mí tamén son dos que teñen a esperanza de que isto cambie rapidamente, é desde logo que poñer en riba da mesa. Ben, fundamentalmente estamos de acordo, por lo tanto, nos imos votar a favor, pero coincidirán conmigo en que a Policía Local, fundamentalmente nos concellos, é para regular o tráfico, que iso sí que é unha obligación clara e meridiana dela, e logo en materia de seguridade cidadán está para colaborar ca Guardia Civil ou ca Policía Nacional onde hai Policía Nacional. É a verdade sobre a Policía Local. Porque non pode ser de outro xeito, porque non temos acceso a nada. Nós queremos ter un tema de estranxería e non temos nin idea. A nosa policía non é capaz de acceder aos archivos que ten a Guardia Civil nin a Policía Nacional. Por lo tanto, somos, digamos, como en materia de seguridade cidadán, temos competencias, pero somos como uns auxiliares da Policía ou da Guardia Civil. Por tanto, quen ten que poñer a carne no asador son as forzas de seguridade do Estado e que lle pidan colaboración á Garda Municipal. Non ao revés, como nos din ás veces, cando a Policía Local quere que nos pida axuda. Non. É xusto ao revés. Cando eles, nalgúna actuación, necesiten que nos piden colaboración. Porque eles son os que teñen os datos. Quen ten os datos de estranxeiría? Nós nin o primeiro. Quen ten os datos destas presuntas cousas irregulares que pode haber en la LIN ca xente estranxeira? A Policía e a Guardia Civil. Nada máis. Por tanto, Anxo, cada pau que aguanta a súa vela. Ti quixeches a túa intervención forrala como que, a ver, aquí o problema é que a Policía Local. Non, o problema non é a Policía Local. O problema é que a lei Montoro, que Montero non cambiou,
di que a taxa de reposición no caso da Policía Nacional local é do 125%, pero é que non chega ao 125%. Nós imos ter unha moción ao próximo pleno que imos pedir ao Goberno do Estado que a taxa de reposición que sea a que sexa o 100 ou 125%, pero unha vez que se supere o ratio de un policía por cada 1000 habitantes. É dicir, nós cando cheguemos a ter 20 policías máis os mandos, que é o que deberíamos ter, cando teñamos eso, a partir de aí que non nos deixen meter máis ca o 100% de reposición. Pero hasta aí que non nos conte. Nós agora, se poderamos, en vez de sacar 3 policías, sacábamos 6 de golpe. Pero non podemos, porque informáronlo en contra. Eu quería, e máis o concelleiro delegado quería sacar 6. E non podemos. Damos sacado 3. E por ano unha máis de mobilidade. Entón, esa é unha lei que, inda que parece moi favorable para os concellos que che di podes quitar unha taxa do 125%, pero é que no caso de la LIN non é suficiente. Por lo tanto, nos vamos pedir que a taxa que empeza a contar a partir do que di a lei, de un ratio máis ou menos de un policía por 1000 habitantes. Entón, nós tiríamos 20 máis os mandos. Iríamos a 23, 24. Ben, na RPT, xo dixo o concelleiro Pablo, na RPT que aprobamos inicialmente e que hai que aprobarla definitivamente, sabedes cantos postos de policía van? O que lle correspondería a un concello como noso, primeiro que sexa rico, e despois que non é o caso, pero tampouco somos pobres, e despois que sexa un concello que ten problemas. E nós no que é RPT para a Policía Local, en cargos de seguridade, poñemos na nosa RPT hai 37 persoas. Ese RPT que temos aprobado inicialmente, 37. Eu xa sei que iso é o máximo. Con 25 arreglámonos, de sobra. Pero o problema, porque nós con 25 podemos facer noites sin problema ningún. Co cal, teríamos 24 horas e máis pudiéramos reforzar patrullas os días que hai feira normal, os días das feiras do cocido, os días da feira, o día que hai actos, o día que hai eventos, podíamos reforzar, en vez de ter unha patrulla ter dúas, e máis ter 24 horas. Eso con 25 personas dámoslo feito. Pero o primeiro que teñen que deixar é sacárnoslas, porque po ano, este ano deixanos sacar 3, pero po ano unha. É dicir, po ano unha. E despois subílese outra a fin de ano que ainda é po seguinte ano. En definitiva, eu non escapo de que a mí xa me gustaría ter máis policía local, pero teñen que deixárnosla sacar. E mira unha cousa, a subdelegación do goberno, é certo que o subdelegado dixo aquí, desas 3 plazas que mencionou o BNG e que mencionou tamén o concelleiro. Eu non entendo porque agora, pois, non as meten. É certo que aquí, cando poñen cando vemos o ratio da criminalidade, salimos, efectivamente, de acordo co oficial, salimos favorablemente, razonablemente ben, no que toca a seguridade. Que son os datos que manexa a subdelegación do goberno e que nos los dá a nós para que os manexemos nós tamén. Pero nós sabemos que hai cousas encubertas que non salen á luz porque moitas persoas que ao mellor as darían á luz non as queren dar. Entón non salen. Por que? Porque non hai denuncia. Pero o problema si o hai. Ese é o que llevamos a fazer ao subdelegado do goberno, que llevamos a facer saber ao subdelegado do goberno cando teña a ben recibirnos que nos puxo fecha por día 9. Por lo tanto, o que pide aquí o BNG non estamos de acordo, a subdelegación do goberno que reforce de xeito inmediato o número de efectivos da Guardia Civil. O punto 2, que o goberno municipal priorice sobre calquera outra oferta de emprego sacar as plazas de 3 policías locales. Estas están para mandar ao boletín xa. E, por lo tanto, esperemos chegar á convocatoria, que é en marzo, que casi sempre se retrasa, para facer a academia, para que poidan empezar no ano que ven xa a traballar. Porque se a academia dura 6 meses, non? Entón, se vai en marzo, despois do grau, pois estaríamos con eles si todo vai ben. Que o Goberno Municipal adquira o compromiso de que tan pronto sexa posible en termos legales en baixa a tasa de reposición ou ben aprobando a RPT, sí, pero ainda que aprobemos a RPT, Paco, aquí tes un error, ainda que aprobemos a RPT non podemos, porque a RPT aprobar con 25 ou máis, pero eso non nos faculta para poderlos quitar.
E logo último, suscitario ao subdelegado do Goberno, eu por mí non hai pega, que poña o subdelegado do Goberno cando queira. Agora ben, que poña que eu poida estar tamén, que non faga... A ver, eu mandei a carta pedindo a reunión esta dos voceiros e contestoume tal día, tal hora. A min non me chamaron para mirar a miña agenda. Iso é así. A mí non me dixeron como tes a agenda para poder poñer a reunión. Non. Que normalmente en Pontevedra. Madrugas como ao día do pleno do día 5. Bueno. Eu que vos digo é que, a ver, se quere cambiar a reunión, o único que pido é que non poña un día discrecional sin máis, porque ao mellor non podo ir eu. Bueno, pero eu mandei a petición ao subdelegado e contestoume por escrito, dicíndome tal día, tal hora, non me dou opción. A miña secretaria non a chamou ningún funcionario dali para dicirlle valle ben ao alcalde tal día, tal hora. Non, mandaronme tal día, tal hora, punto. Entón, a min váleme ese día, pero se queredes que adiante, eu estou de acordo, que debería ser canto antes, pero eu tamén pido que, se eu non podo, que se siga mantendo do día 9. É o único que pido. E polo resto estamos todos de acordo, polo tanto, pois, polo que vexo vamos a votar por unanimidade, entón votamos. Faltame un. A favor? Non, a última vez non. Votos emitidos 19. Hoxe, votos emitidos 19, a favor 19, aprobase por unanimidade. Hoxe votamos a favor a de compromiso, a do PSOE e a do Bloque. E vos, a nosa, votástela o PSOE en contra, que manda carallo, e o Bloque estúvose, non? Estúvose e a compromiso a favor. É dicir, aquí debe dernos unha, polo menos. Votamos nós as tres a favor. Ben, que vos iba a decir, levantamos a sesión, pero sin antes... Perdona. Ya pensei que... Rogo e preguntas, quen empeza primeiro? Quen empeza? Tedes algún rogo, algunha pregunta? Non? Ben, hai algún rogo, algunha pregunta? Sí. A ver, quen primeiro? Mario, tes a palabra. No pleno ordinario de novembro do ano 2023 aprobouse neste salón de plenos por unanimidade unha moción que presentaba o Grupo Municipal Socialista para pôr en marcha o Concello Municipal da Muller. A día de hoxe, un ano despois, non temos constancia de ningún avance na materia. As preguntas son: teñen previsto acatar este acordo plenario? E cando prevén que poida estar en funcionamento o Concello Municipal da Muller? Esta é a miña primeira pregunta. Vou ca segunda, se me permite, que son moitos os donos de mascotas que nos solicitan a reapertura do antigo parque canino, porque é máis grande, porque é máis cómodo e non ten sentido que siga pechado. Poderían decirnos se van a ter en conta a demanda destes veciños e veciñas? Nada máis. Gracias, Mario. Nada, xa está. Ti tes palabra? Sí, Anxo, tes. Vamos a ver. Tes a palabra, Anxo. Sí, unha pregunta. Mire, esta semana publicouse unha nova preocupante sobre a calidade da auga en Lalín. Un dos titulares era un 40% de las aguas superficiales de Deza tiene una alta carga de nitratos por el purín. Nos queríamos saber si teñen constancia de este estudio, si o revisaron, si van a facer algunha innovación ou algún estudio para confirmar os datos deste estudio independiente. Moitas gracias. Gracias, Anxo. Tedes algunha voz? Medela. Sí, moi boas. A velocidade dos coches pola peatonal ás veces é moi elevada e agora que abreu o súper ali, pois rogámoslles que teñan un pouco de control que a velocidade dos coches por ali agora. Pois unha pregunta, para cando os alcantarillados das aldeas, porque hai
varias personas de Vilatuxe que me chamaron estes días, ademais, das aldeas que en Vilatuxe, antes das eleccións municipais, puxeron os carteles de que se iban facer en 3 meses, ali está posto, e a xente está preguntando para cando vai ser. Fame que espera che non é fame. Xa, bueno, pero... Foron rapidiños, porque puñaron o día mismo que daban un meeting en Vilatuxe. Tempo a tempo. Xa, pero levamos ano e medio, mira, a xente despois ali prometeron que iban en 3 meses. Nós moi listos non somos, pero os coches sabemos de apartar. Xa, bueno, non sei se saben, se non, pero... Nós ímonos facer. Está, Medela, está axudicado e vaise facer, está axudicado. Hai unha empresa responsable para facela. O que pasa é que vamos lento con permisos e con cousas. Mirade, ás veces Augas de Galicia, para dar permiso para algunha depuradora, desde que nos pasa ali 6 meses, mándanos, pídenos un papel novo e volvenos todo atrás, e volvemos a inicialo. As depuradoras é un problema gravísimo en todo o rural. O ideal era ter unha para todo o Concello, pero a aerografía como é, e máis non sería posible. Entón, como hai que poñer microdepuradoras, temos problemas. Moi ben. Non, a culpa de... Eu non dixen eso. Culpa de Pedro Sánchez, sí, porque nos tiña que dar máis recursos aos concellos para poder facer eso sin problema ningún. Nada máis. Sabe o que é o PIE? O PIE, ou Participación de Ingresos no Estado. A participación de ingresos no Estado vendéronnos que era moi superior. Foi superior a da liquidación, de acordo ca normativa que hai. Pero deronnos máis cartos de participación de ingresos no Estado. Son nosos. É dicir, non ampliaron nada. Simplemente, coa facer a liquidación, como recaudaron moito eles, pois deronnos a normais, porque temos un porcentaje. Dime. Falando de saber apartarlle os coches, eu creo que os lalinenses é unha cuestión que podemos facer un máster, porque todos os días, por exemplo, hoxe mesmo, na Rúa da Cacharela, a altura de onde está unha entidade bancaria, e a altura de algunha panadería tamén, que respecto a todos os negocios, pero que non se ha circulado a primeira hora, non? Había un? Que non se ha circulado, que están todos os coches aparcados ali en doble fila. Na Avenida de Buenos Aires? Na Rúa Cacharela, diante dunha entidade bancaria e máis arriba diante de algún establecemento que tes que ir facendo gincana por ali. Eu xa o trasladei á Policía Local personalmente varias veces, pero... A xente gusta de levar o coche hasta para ir mexar. Claro, pero quero dicir, estamos falando de que habrá que actuar de algún xeito porque vai contra a seguridade dos vehículos, quero dicir, non? Dixen, algunha entidade financiera é un negocio máis. Pero a culpa non é do Banco de Santander, precisamente, non? E a segunda que quería decir era... Bueno, deixo casi mellor para outro pleno. Eu quería decir, señor alcalde, que antes había unha bella tradición de respeto institucional, non digo que vostede non o teña, de que cando viña un conselleiro, pois se convidaba a corporación a ese acto. Onte creo que estivo o conselleiro de Sanidade, non se trasladou ningún tipo de convite, antes había algún tipo de respeto institucional. Non digo que vostede non o teña, quede claro, pero creo que non está de máis cando ven a, polo menos, trasladar un convite, non? Porque ao final representamos a veciños tamén, quero dicir. Ben, a ver, aí non sodes nada xustos. Cando ven un conselleiro que eu digo que veña unha cousa... Escoita, cando ven un conselleiro e digo que eu veña a calquer cousa ou un conselleiro, eu invito por sempre, que casi nunca vides, por certo. Que casi nunca vides, pero onte, o caso de onte é distinto. Viña o conselleiro, el de motu propio, e eu fui no acompañar, porque o que viña era a asociación Andrea, que decorou, escoita, a asociación Andrea, que decorou moi ben, que é un exemplo, o tema infantil, non se lle prestou moito atención o día de inauguración. Entón, pois, bueno, lóxicamente, co traballo que habían pasado, ali dúas enfermeras CAI e máis a asociación Andrea, pois fixeronlle chegar ao conselleiro que, bueno, que xa que fixeron eso dunha maneira altruista, que, bueno, que lles gustaría que viñera. Entón, puxo o papel e punto, eu fui a acompañar, non vai ir solo. Quero dicir que é unha cousa, era unha visita puntual del, imagínate, ven o presidente de Diputación a Moriscade, eu moitas veces non vou, e máis é amigo, vai Abelino, de cada 3 veces que ven, eu vou un e ti 3. Quero dicir que non... Por qué? Porque é un... Pero escoita, unha cousa é que veñan a un tema municipal, Rafa, imagínate, veñen aquí ao Concello, e outra cousa é que veñan un organismo deles. Por exemplo, o Sergas
é o dono do Cherme. Moriscade, a Diputación é a dona de Moriscade. Entón, cando ven ali o presidente, a min comunícame por deferencia que vaya. Pero, para que vaya, que xa xe digo, a mitad das veces non vou. E o Sergas era eso, se viñera a un tema do Concello, sin duda que vos invite. Agora xa vos estou invitando o día 5. O día 5, se queredes ver o tanque de tormentas, que vos aconsello que vexades. E por último, decirvos que o día 23, que é lunes, o 24 é noite boa. Entón, o 23, que é lunes, pois, se vos queredes acercar, decidimos facer un viño galego a última hora da mañá. Entón, pois, como é o último día que traballan os funcionarios, aunque moitos xa farán puente, pero eses non toman o viño, ou poden vir tomar o viño igual, xa sabedes como é isto dos dereitos. Os dereitos agora, conocios todo Dios. Que barriga santísima, como decía Pepiño de Currás. Todo Dios conoce os dereitos. Agora os deberes, esa é outra historia. Entón, vamos a ver, o 23, que é lunes, antes do 24, ás 2, facemos un viño como a exposición do matemático en riba, facémolo aquí na parte de riba, perdón, en baixo, facemos na parte de en riba, estades todos convidados, e que veñan os funcionarios todos que queiran, e tomamos aí un viño, e contamos un conto, e o día seguinte xa é o día de noite boa, se os estimades oportuno. Vino galego, xa dixen. Imos poñer Godello, que é o que está de moda. Ese é bravo, Pois moitas gracias, levantamos a sesión.